son celtista, celeste ata fondo, levo este escudo ata o infinito. Pase o que pase, sempre estarei contigo. Con a fauteza, seguimos pelexando. O meu orgullo sempre estará animando. A tradición é estar aquí berrando. Con corazón vou, será porque te amo. Celta, celta, nada máis, seguimos alentando. E os meus celta verás, juntos imos sumándose. Canto, canto por ti, un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Alabado sea Dios, amigos, alabado sea Dios. Buenas noches, amigos, amigas, bien queridos celtistas, a este nuestro hospital psiquiátrico habitual después de ahora sí, ponemos en verde el escudo del Celta porque primera victoria, alabado sea Dios, del Celta esta temporada. Solo queda aplaudir, amigos, solo queda aplaudir. Qué majadería de partido del Celta en campo de Osasuna. El Sadar, ¿quién no lo iba a decir? Iba a ser el primer escenario que el Celta coronase, mucho antes incluso de el propio estadio de Balaidos. Repito, en Liga, porque venimos de una semana verde, si se puede decir así, antes de la semana blanca navideña. ¿Has visto? Bueno. Victoria en la UEFA Europa League contra el Lille, victoria en campo de Osasuna en Liga, y ojo que el Celta ya empieza a mirar para arriba. Yo no me quiero poner nervioso, ya sabéis que me suelo poner bastante nervioso. El año pasado, desde bien entrado, bueno, al principio de la temporada me empecé a poner nervioso y acabó la temporada como para tener nerviosismo. Ahora bien, tranquilidad, primera victoria. Hacemos buenos los anteriores 7, 8, 9 empates que había cosechado el Celta. Y seguramente, no voy a decir en el que menos, pero en uno de los partidos que menos haya merecido el Real Club Celta de Claudio Giraldez, se lleva una victoria de mucho mérito. Por muchas cosas. Hablaremos ahora de jugadores que se han reforzado, hablaremos del 11 para variar. Hoy tenemos que hablar de que el domingo, en la habitual charla técnica de Claudio Giraldez antes de decir qué alineación va a sacar, sacó los papelitos al aire y cayó Joseph Aidú. ¿Cómo que Joseph Aidú? Joseph Aidú, amigas y amigos, que partido notablemente correcto, he de decir, de Joseph Aidú, para lo que yo por lo menos esperaba de un central ganés que llevaba más de 2 años sin jugar apenas con el Celta. Había leído un tuit de que desde creo que octubre de 2023 no jugaba más de 2 minutos con el Celta. Hay 2 lecturas aquí. 1, majadería de Claudio Giraldez. 2, que vio brotes verdes ante un rival duro, complicado y honorable como fue la selección de Ourense en ese amistoso, con el señor Pablo acreditado en el campo. Que claro, fue un rival duro de batir, 90 minutos de Aidú, que le valieron para llegar a campo de Osasuna. Campo de Osasuna, amigos. Campo de Osasuna, que no estamos hablando de ir a, no sé, el Ciutat de Valencia, que me perdonen el Levante. Campo de Club Atlético Osasuna. Se planta en el Sadar 98 minutos a sus espaldas Joseph Aidú. En lo táctico, en lo conceptual, en lo físico, bien. Y yo a esta tercera pata era la que más miedo le tenía cuando veo el nombre de Joseph Aidú en la lista de jugadores que van a partir de inicio. Hablaremos de todo esto, hablaremos de qué supone ser descarte en el Celta y qué no. Hablaremos, por supuesto, de Ferran Jutgla. La última vez que abrimos directo yo le pegué un palito porque no metía un gol a nadie. Bueno, pues 2 a falta de 1 y casi son 3. Y como llegas a entrar ese tercero, estábamos hablando hoy de una cosa muy seria, porque si el primero fue golazo, el segundo no fue golazo. De hecho, si le meten ese gol al Celta
empiezo este directo de otra manera. Pero ese tercero que se la juega, que hace prácticamente una cola de vaca dentro del área, qué bien hubiera estado, qué bien hubiera estado. Buenas noches, amigos, repito. Hoy sí que sí, buenas noches. Buenas, celestes y victoriosas noches. Hoy de riguroso verde, que te quiero verde. Escudo en verde. Joder, siempre me equivoco al estar esto en modo espejo. Y felicidad absoluta, total y maravilloso, maravilloso. Que le sigan pitando a Yago Aspas en los campos, Que le sigan pitando a Yago Aspas en los campos, que nos viene muy bien. Sí, señor, nos viene muy bien, nos viene especialmente bien. ¿Qué os iba a decir yo? Que esto es una crisis absoluta y total. Llevamos 10 jornadas y acabamos apenas de ganar nuestro primer partido. Pero, amigos, os voy a decir otra cosa. Empate a empate, punto a punto, céntimo a céntimo se hace un castillo. Bueno, pues ahora mismo el castillo del Celta se encuentra 13º. 13º. Subidón en este aspecto. Ganó la Real Preocupada también. por tu ¿Qué pelo. pasa? ¿Qué pasa? Cállese, señorita, por favor. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Silforte Max lociones con más. Cállate, hombre, cállate. Es una maratón, Juan Carballo. Es una maratón. Juan Carballo que está aquí, pero sabéis que dentro... No voy a hacer la broma, venga. Hoy no hago la broma de Juan Carballo. No hago la broma de Juan Carballo. Oye, ¿habrá algún celtista de bien? Gallego, pontevedrés incluso, que vaya a dignarse a hacer historia y aparecer en Ogouto el próximo miércoles 29 de octubre, pasado mañana, a ver un emocionante Unión Deportiva Ourense, Pontevedra Club de Fútbol de Copa del Rey, con himno gallego antes de empezar, interpretado por la excelentísima Real Banda de Gaitas de la Diputación de Ourense? Cuidado, Cuidado porque subiríais algún escalón. Podría hasta regalar membresías al que venga. O una bufanda. Cositas, cositas. Que el Celta va 13º. Acaba de ganar el primer partido. Va un punto por partido. Es decir, si seguimos esta línea, nos plantamos con 38 puntos. Va a estar jodido. Va a estar jodido, pero bien, amigos, bien. Es cierto que, atención, porque esto no acaba aquí. Esto no acaba aquí. Victoria ante el Lille. Ante el Lille no, por Dios, ante el Niza. Victoria ante Osasuna. Veremos y esperemos que victoria ante el Puerto de Vega. Y ya para rematar, victoria en el Ciutat de Valencia, del cual me acordaba yo hace unos minutos. Y nos plantamos aquí 4 partidos para que el Celta pues piense en 2 posibles cosas. Uno, que va a jugar la Europa League el año que viene porque se va a clasificar bien. Me cago en Dios, qué susto. Hostia. Hostia, me asusté de verdad, Me asusté. Os prometo que no fue nada sobreactuado. ¿Qué ha pasado? Que se fue muy pronto, ¿no? ¿Qué ha pasado? Que no tengo el Twitch abierto, por el amor de Dios. Un momento, perdón. Error al cargar la configuración. ¿Esto qué coño es? Esto está vacío. No me entero, por Dios. Arcos Pablo. Espectacular. Claro, Arcos Pablo está intentando robar una bufanda gratis. Y por eso se suscribe. Grande Arcos Pablo. Fenómeno Arcos Pablo, sí señor. Sí señor. Honor para Arcos Pablo. Suscrito ya. Pon ahí. ¿Mauro o Barco? Es por ser de Obarco de Valdeorras. Bueno, grande mi gente de Twitch, fantástica, hermosa y querida. Y gracias a todos, gracias a todos. Pablo Arco ya 6 meses. ¿Dónde estaremos nosotros en 6 meses, amigos? Pues en Europa. Iba diciendo, antes de que me pegaran aquí un susto antológico. Si ganamos... Olvidaos de este de aquí. Este de aquí es otro cantar. Vámonos a quedarnos aquí. Ganamos este y ganamos este. Yo... No. Perdón. Ganamos este. Ganamos este. Y ganamos este. Y entonces a mí me vais a oír. En primer lugar,
me vais a oír ya decir, el año que viene vamos a jugar Europa League clasificándonos vía Liga y en segundo lugar me retractaría y diría, no, vamos a jugar Champions después de ganar la Europa League. Ese voy a ser yo de aquí al 7 de noviembre, como se le dé al Celta por seguir la racha, que yo creo que hay posibilidades. Oye, es descabellado ganar todo. Y cuidado con ganar la Copa del Rey también. Bueno, la Copa del Rey es cierto que va a haber un rival de rojo que le va a poner las cosas difíciles. Pero a partir de ahí, oye, sería descabellado ganar al Puerto de Vega, ganar al Levante y ganar al Dinamo de Zagreb, todo fuera de casa. Después de ganar a Osasuna también fuera de casa. Cuidado. Uxexa, que vas a ser un celtista medio. Efectivamente, Beretiño. Eso es lo que quería oír. Que estemos todos en el mismo barco. Que no lo dudaba, por supuesto. Bueno, amigos, yo no os quiero romper la cabeza. Yo me meto aquí en llamadas rapidísimamente y nos ponemos a hablar de lo que nos gusta. Escuchamos a la gente que sabe, yo me callo y celebro, porque tenemos que hablar de muchas cosas, Ay, Dios mío, tenemos que hablar hasta de celebraciones. Ferran Jutglakev, yo pensé que le había dado un bajón de azúcar celebrando y el tío resulta que estaba emocionado. Salvación, atención que Pablo Arcos marca la hoja de ruta. Salvación simple, título de Europa League fácil e clasificación a UEFA ganando a Copa. Pues entonces nos van a sobrar, vamos a jugar Champions y UEFA el año que viene. 4 competiciones. Se gana SL, va a ser Champions, efectivamente. Claro. Bueno. En fin, amigos, antes de nada, nos vamos ya a nuestra querida tertulia con nuestros tertulianos queridos habituales. Hoy espero que bastante más contentos que últimamente, porque el resultado así lo exige. Pero, como digo antes de nada, hombre, pues esta gente se le puede tener aprecio, pero los que valéis de verdad sois vosotros. Como lo oís, señores y señoras del chat. Efectivamente, es por eso que hay que poneros aquí en pantalla. Ahí está. Manuel Ramos Agraso. Non vai? Este non vai. A ver que pasa aí. Non vai? Pero que es esto? ¿Qué es esto? Epa. Ahí estamos. No fue buen partido, hay que reconocerlo. Sería descabellado en partidos donde no tengamos posesión de pelota ver un tribote con Damián y Leis y Sotelo. Sabéis que aquí no somos detractores ni nada que se le parezca de Damián Rodríguez, pero en un partido planteado seguramente para tener algo más de pelota, cuando no la tienes, qué poco luce Damián. Es una pena. Después ves a Ilais que no está preciso, pero con el campo que abarca del minuto 1 al 90, pues es otra historia. Pero Damián, para jugar contra Osasuna, a mí personalmente me sorprendió, la verdad. Y ojo que es mi dupla de centrocampistas favorita, sin lugar a dudas, Ilais Damián, y te la firmo el 90% de los partidos. Ahora bien, esta... Bueno, hay que tener en cuenta, amigos, que el calendario también tiene mucho que decir. Como tendrá mucho que decir, non se cala, tío, qué barbaridad. Ya non empezou a falar. Eso me está caendo pesado. Boa noite, Mario Seijas. Buenas noites. Bueno. Hombre, sí. Bueno, pero sí, hombre. Sí, por Dios. Déixate de contos. Mario. Espera un momento que non te oia esta xente. Pois temos un problema. Como que non se oia Mario? Eu a ti perfectamente, por sorte ou desgracia. A ver, algo pasa. Que nos diga a xente do chat, por favor, porque temos un problema estructural ahora mismo. E por que non se escoita? Santo de que non se vai escoitar?
Tío, eu odio estos programas, de verdad. Tómame o pelo como queren, macho. Que animalada. A ver, fala ahora. Hola. Boas noites, ovellas. Hola. Vale. A ver se Vale. me escoita agora. Joder. Non sei, non contestan en ninguén aí, non sei. Deberías de escoitar. Ahora non? sí, ahora sí, ahora sí. Ahora sí, ahora Sabes sí, cuál foi? vamos. Sabes cuál era o problema? Moi ben. Non o sei. Quitino e volveno por. Xa está. Eso é a Moi maioría ben, moi dos ben. problemas informáticos que funcionan así. Bueno, pois ahora a xente xa ten a sorte de escoitar a un Mario Seixas que entraba dicindo que alegría sí, pero non moita. Sí, pero non moito porque a verdade é que o Celta xogou francamente mal, o meu juicio. A primeira parte penso que non sei, pero a peor desta tempada eu casi diría que sí. Casi diría que sí. A min é que me pareceu un... A ver, hai que pensar que neste partido o que lle pasou factura ao Osasuna eu creo que foi ese desgaste físico desmedido. Creo que fixeron demasiada presión e que un equipo non pode aguantar todo o tempo presionando a tope tanto No, pero o fixo sea, dano, O Celta Sí, que fixeron agora dano, dese pero balón. claro, ao final eu tamén vin a un Osasuna, o sea, que nos levemos os 3 puntos tampouco a casualidade, quero decir, porque creo que tamén o Osasuna nos minutos finais estaba partido de todo, había espacios por todos os lados. Penso que moitos erros, penso que ven precisamente diso de facer un esforzo titánico nas presións que para min foi desmedido do Osasuna, entón, pois oye, que claro, que igual necesitamos menos nesos últimos finais para facer daño, pero o resto do partido a min pareceme que bueno, que o Celta non xogou ben e non estivo ben. Eu recordo, Mario, hai non tanto tempo que empatamos de penalti no 90 e pico un partido que merecimos ganar 5-0. Sí. No, houbo varios que quero dicir, por eso tamén creo que este partido é un pouco de xustiza, non? Porque quero dicir, o Celta non xoga ben, gana, pero cantos partidos tivemos? Porque creo que salvo dous partidos claros que sí que merecimos perder, o resto ou fomos iguais ou fomos superiores. E houve partidos que merecíamos os 3 puntos e non nos levamos. Entonces este partido, pues, non nos merecemos levar os 3 puntos, pues para compensar un pouquiño tampouco está mal, non? Aí está. Oye, é curioso que Alex quedara congelado cando eu creo que era o que máis quente viña. Cousa da vida, macho. Cousa da vida. Non sei que pasou aí. Ahora sí que é problema, non é problema meu, non? Porque vémolo todos. Ahora eu tamén o vexo congelado, sí. Así me quedei eu, mira. Ahora poño wifi. Epa. Ahora poño wifi. Escoitamos, pero non vemos. Esa é a miña cara cando vexo. E o outro lado, José Faidú. Cambiou a imaxe aí. Pero sigue pixelada e sigue parada. Bueno, estamos tendo complicacións desmedidas. Girona, Betis e Villarreal mínimo. Mallorca igual tamén. O de Girona foi o máis cristo. Aí está! Boas noites, Alex. Como andamos? Ahora sí, alto, claro, perfecto. Acabo de chegar do adestramento e aínda tiña os datos no móvil en vez do wifi. E aquí, como estou ao fondo da casa, non hai cobertura casi. Na cueva, na Celticueva, sí, señor. Bueno, aunque igual Pois, vexo todo do Celta e digolle Celticueva, pero tú eres capaz de ter o salón, en vez de unha foto túa da boda, unha foto de Iago Aspas encima da televisión nun marco grande. Cualquier cousa, pero vamos, con total seguridade. Que decía eu, Alex, que viñas quente. Onte vinche un pouco quente. Así no pouco que falamos despois do partido, estabas pasando facturas, el cobrador del frac. Madre mía. Hai que se eido, ese alineación, ese puto calvo, Espero que hayan cenado huevos calvos, hayan desayunado huevos calvos, hayan comido huevos calvos e estén cenando huevos calvos todavía. Non se pode criticar así. Veño a poner un pouco de rigor, Mario. Como que non estás lido? A ver. Somos o Celta. Se non estamos contentos cando xogamos bien, pero non gañamos. E tampouco cando xogamos mal,
e gañamos e xogamos mal de aquella maneira. Foi un Bueno, baño con balón do Osasuna? Sí, pero Claudio en rueda de prensa xa dixo. Osasuna é dos equipos máis fortes defendendo en bloque bajo. Ao Celta costalle un mundo atacar bloques baixos. O levo dicendo toda a tempada. Cale a forma de facer dano ao espacio. Como viño o primeiro gol de Yutulá ao espazo. Entón, non sei. Pero é que tivo Pode estar contento. o Osasuna tivo o balón todo o tempo e non é que só tivera o balón, quero dicir, fíxonos moitísimo daño. Tuveron ocasións, incluso fallaron un penalti, etcétera, etcétera. Eu penso que o Celta xogou mal e aparte, se vas a xogar a iso e vas a xogar a non ter o balón, non entendo por que sacas a Manu Fernández, non entendo por que sacas a Damián Rodríguez, non entendo por que sacas a certa xente. Para min é un plantexamento malo de Claudio, un xogo malo do Celta, e se ganou, pois ganouse, pero para min estivo mal Claudio, estivo mal o Celta. Clarísimamente. No único que discrepo con Claudio é no de Damián. No de Damián estou de acordo e para min este era o partido para Fernando. En todo o demais, pois ben, pero eu vou a que cando o partido que fixo o Osasuna o facemos nos e perdemos, tamén estamos tristes. Entón, Sí, que claro. temos que facer? O partido perfecto é gañar 3-0 para estar contentos, que somos o Celta. A min dame 20 partidos destes e 60 puntos. Hombre, Pois eu non. A mí non. bueno, eu froto máis mans. A mí non. A mí non. Eu se teño que ver partidos así do Celta, entonces corto máis venas. Porque sufrindo e vendo xogar así, olvídate, moi mal. Eu que quero é xogar ben. Despois que normalmente cando xogas ben tes moitas máis posibilidades de gañar cando xogas ben. Pero celebraste o gol de Pablo Durán? Home, claro. Bueno, pero que pregunta é esa? Tiñas unha alegría terrible. Como? E tiñas unha alegría terrible cando Nese momento sí, pero despois cando pasa iso e cando estás en frío, pois non me gustou o xogo do Celta. O mismo que noutros partidos, si me xogou non saliron os resultados, pero gustoume o xogo, eu non estaba triste, estaba contento e tranquilo. Eu prefiro 1000 veces gañar xogando ben ao fútbol, pero agora o que fan falta son puntos. E o que fai falta é que o señor Alexander non se gaste 100 euros en cachopos. Xa está a victoria en Pamplona. Epa. Non ten que pagar cachopos. Estaba tan seguro de que íbamos a gañar dos dous partidos que xa a carteira de Alexander respira tranquilo. Sí, señor. A ver, eu creo que isto é un debate un pouco vacío. Si celebramos os goles do Celta, non celebramos. Eu creo que xogar ben acerca o Celta a gañar. E creo que esa ten que ser a filosofía que ten que seguir o Celta, porque inda que se xogas mal ou xogas como este partido, vai gañar un de 15. Ahora ben, que gañemos un así, a mí parece... De 15 un menos. Pareceme perfectísimo gañar, porque aparte creo que tamén refrexa a maneira de volver a levantarse do Celta, que mete un gol, que penalti, que non sei que non lle salen as cousas, que parece mingueza de centrar porque non hai Dios que saque unha pelota de allá atrás. E con todo, chega Pablo Durán, sin ansiedade ninguna, 0 victorias, están papándote no campo de Osasuna, balón un espazo, picadita, gol, pagás a 3 puntos e acabouse. Iso hai que tamén valorar cando o Celta ten esa capacidade de ser solvente. Creo que non foi un partido do Celta esperando ser solvente, creo que foi arrollado en moitas causas, sobre todo na primeira metade ou incluso na segunda antes dos cambios por Club Atlético Osasuna, pero a partir de aí, está fora de toda duda que partidos como este, en primeiro lugar, vas ter que pasar, porque o Celta é imposible que pase 38 partidos sin ser inferior ao rival. Hai algún partido que xogas 3 competicións, que a Javi Rodríguez lle dá ca galera 15 minutos antes do partido, que Iago Aspas non pode xogar 45 partidos, que Borja pon a bota esquerda na dereita, o que sea, e con todo iso, si eres capaz de sobrevivir a todo isto, non é unha crítica a Borja, por Dios, que non creo que ni que fixera por partido mesmo, pero que é o que hai, que somos o Celta, efectivamente, somos o Celta, inda que en días como este non parezca. É o Sadar, que o Sadar é un campo pero moi difícil. E cando xa tes, cando tes un Marcos Alonso... O que me refiro, que queres justificar, Alex?
Que é No, exactamente o que queres justificar? no, o que Ganou o quero... Celta, ganou. Xogou mal, pois xa está, non pasa nada. Sí, a ver, Pero, xogou... pero tal cual, tal cual. A ver, sí, pero por eso digo, o que eu non quero justificar nada, o que quero decir que non entendo que algún celtista non este moi feliz por sacar os 3 puntos. Non pode ser que despois Home, de a non ver, gañar contento sí, moi feliz. nas 9 primeiras jornadas, hoy non se este con unha sonrisa de orella a orella. Que non gañamos xogando o fútbol que nos gusta a todos. Perfecto, non gañamos, estou totalmente de acordo. Pero 3 puntiños que senón estaríamos nos postos vermellos da clasificación e agora non estamos. Al igual que eu viña aquí despois de empates e Ou viña. derrotas, pero o Celta xogou ben e defendina o equipo, pois eu, hoxe, eu estou moi contento de haber sacado os 3 puntos despois de 9 xornadas sen gañar. Que quero facerlo xogando ben? Por suposto. Que hai máis posibilidades cando temos o 70% da posesión que o 30%? Por suposto. Pero non se pode decir que hoy, despois de sacar 3 puntos nun campo moi difícil, non se este moi feliz. O sea, non vou decir Eu non este estou moi triste, feliz. non, Eu estou contento por sacar os 3 puntos. Pero como vou estar moi feliz se o equipo deu puta vergüenza? É que non podo estalo. porque Quero temos dicir, 3 puntos que estou máis. contento cos 3 puntos, obvio, pero non é para estar moi feliz. Moi feliz estou se o Celta, pois Pois como o ano pasado se clasifica para Europa Pois ou tal, ou moi feliz estou cando xoga ben e lle mete un baño a alguén e xoga guai e lle gana. Joder, o ano Pois pasado mira, pasou moitos partidos. eu nos pronósticos deste ano eu puxen que en Liga mitad a tabla máis ou menos e gañar a Europa League. E é moi probable, chámame tolo, A ver. pero que se o Celta sabe, acostúmbrase a saber sufrir este tipo de partidos, logo ven ao Aston Villa que igual ten mellores individualidades que ti e teñas que sufrir, e si gano a final en Estambul dando esta Joder. pena, aguantando ao Aston Villa 17 tiros a porta, pois igual hai que Nin tanto, acostumbrarse nin a tampouco. saber Nin ganar tanto, este nin tipo de Exacto, partidos. exacto. É que nin tanto nin Sen ir máis tampouco, lonxe. Alex. Sen ir tan máis lonxe, no Camp Nou, bueno, contra o Barcelona en Balaídos. A ver, Alex, Xogar de túa Pero no, contra o Barcelona, é máis simple contra o todo, Barcelona eh. podes dar a pena que queiras. Ahora ben, non te podes acostumbrar a ir aos campos como do Club Atlético Osasuna e dar esta pena. Con todo isto, dianteiros que se estrenan, outros que se reivindican, Budimir entonao contra Aidú e Manu Fernández mete 2 goles e non mete 5. Home, eu creo que tampouco é todo negativo. Pero ahora ben, non é imposible negar estar contentos, que ao final Mario creo que a conclusión espera que estamos vendo a metamorfosis dunha larva aí ahora mismo transformándose en Josep Aidú. Sí, sempre señor. no seu banco. Sí, señor. Sempre No, no sempre no banco, efectivamente, hasta hoxe. Sempre. Pero a conclusión, Mario, é que Alex non quería justificar nada. O único que quería é verte unha sonrisa. Claro, e non podo entender que un celtista hoxe non este moi feliz, pero moito. 3 puntos máis e Igual tes que cambiar ese pensamento, porque eu estou en Claro. totalmente desacordo de que alguén poida estar, a ver, non estou en desacordo, digo, cada un pode estar como queira, pero non creo que tampouco señe como para estar moi feliz. Que estar contento? Sí, porque sacache os 3 puntos. Sí. Moi feliz? No, porque deche xogache moi mal e o equipo, pois a verdade é que en calquera outra situación de 10 partidos ganas este, ou de 15 ganas este. Entonces, obviamente, non podo estar moi feliz. Iso depende porque sabemos o que é o fútbol. Tamén o Celta se xoga como acostumbra. Tamén, se miña abuela tuvera rodas era unha unha bicicleta, eu que sei. No, pero eso estás dicendo ti. Si mi abuela tuviese rodas, sería unha bicicleta. Eso estás Como estou dicindo eu? Estalo dicindo ti. Easy. No. Gañamos e demos pena. Pois xa está. É tan sencillo como eso. Ti dixiste, e si xogamos así, solo ganas este partido de 10. Entón ti... E logo non. Pero entonces, a ver, Efectivamente. tú estás me dicindo que si xogamos... Espera. Estásme dicindo que si xogamos como a onte... Dos de Liga e gañamos 0. En 9 e gañamos 0. É que ten que ver, pois eso sí que non é normal, joder. Normalmente como consigues as vitorias? Cando xogas ben ou cando xogas mal? Normalmente. En porcentaxe máis amplio. En porcentaxe máis amplio. Cando ganas? Cando xogas ben ou cando xogas mal? En plan,
Ou, por exemplo, o Barça e o Madrid que teñen xogadores e ao final acaban xogando mellor cos equipos rivais. Por qué? Porque teñen máis medios. Entonces xogan mellor. Quenes ganan máis partidos? Os que xogan mellor. É obvio, é lógico. Entonces, tú, se xogas mellor, normalmente tes máis posibilidades de gañar. Agora, A realidade defender o deste discurso, ano do quer decir, Celta non defender un minto. discurso ahora de que no, xogamos horriblemente mal. Pareceme a peor primeira parte probablemente da temporada. A peor primeira parte. Non sei, quero dicir, eu como para estar moi feliz non me dá. Simplemente é iso, Alex. Obviamente que estou contento polos 3 puntos. Carallo, como non vou estar? Estou máis que contento. Ahora, moi feliz, como vou estar moi feliz se damos pena, joder. Pois Estarás porque tú, eu respeto que ti estés, pero o resto da xente como tampouco entendo que teña que estar. Nada máis. o fútbol non son 2 más 2, 4. O Xetafe É que ten que ver iso? o Xetafe normalmente se quixera xogar como o Celta levaría 10 puntos menos dos Pero é que que, leva hasta ahora. espera, Entón, pero o igual- Getafe xoga mal. No, este o ano, o igual hai Getafe que xoga pensar mal. no Celta este ano, faltando Alfon, faltando Fer López, faltando esa xente que sabe atacar bloques baixos, este ano solo veo a Aspas para atacar bloques baixos, igual vai sendo hora de que a maneira máis efectiva de gañar partidos non é sobando Patapum. balón, como xa dixen no programa pasado. Non sei se os acordades Estou que totalmente, no programa pasado- estou totalmente desacordo. Eu creo que hai que xogar precisamente a ter máis o balón e por iso onte o Celta deu puta vergüenza. Pois se Porque non se non tes o balón non se pode non xogar tes ao que ese ten xogadores o Celta. Que o Celta ten xogadores para xogar o balón polo suelo, tocar o balón e dominar o rival. Non hai máis. Onte ganamos de casualidade, como é quen dice, non hai máis. Vale. Non hai máis. Fran Beltrán é un xogador para xogar contra bloques baixos? Pero onte, pero a ver, espera. Espera, pero que escoita, onte houbo bloque baixo, non houbo bloque baixo. Onte houbo unha presión asfixiante do Osasuna en todo o campo, porque eu non vin bloque baixo en ningún momento. Estás a En darme ningún. a razón. E xusto foi o partido que Como gañamos. estou a dar a razón, ó? O Osasuna xogou en bloque baixo. No. E xusto foi o partido que gañamos. Estás a darme a razón. Repito. Pero vamos a ver, ó, pero que entonces que por que dices, se te estás contradicindo ti mesmo, que non se sacan os xogadores para atacar bloque baixo ni nada. Mongol. Contra un rival en isto. Madre mía. Pero, podes responder ou non? O que, ó, a ver, o que? Fran Beltrán é un xogador para xogar contra No. un equipo en bloque baixo, vale. E Laix Moriba, Tampouco. vale. Billy Swedberg, Sí, eu creo que non. Billy Swedberg é eu creo que sí. espacio. Eu creo que sí. Hai nos mellores que hai el para atacar bloque baixo, no, pero que ten posibilidades dependendo onde xogue para atacar un bloque baixo, sí. Pablo Durán, No, Borja Iglesias, sí. Pouco máis. Non, pouco máis no. Sí. Clarísimamente sí, é dos que máis. Borja É dos que máis. Borja Iglesias cando destaca máis? Contra bloques baixos ou cando hai espazos? Xogando de costas e facilitando a vida aos xogadores. En ambas ocasións, porque el sabe pelexar cos centrales e sabe xogar de espaldas. Por iso, pero tamén ambas. favorece moito o outro. Brian Zaragoza a este nivel que, por certo, Que? teño Me vas a de- dicir que Brian Zaragoza non é un xogador para atacar un bloque baixo. Eu creo que destaca moito máis coa velocidade que ten en Brian Zaragoza... de Ai, momento- Dios mío. De momento, vale, Brian Zaragoza en bloques baixos, mirade o que fixo hasta ahora. Entón, Pero que ten que ver o A mí- rendimiento? Que a mí- un xogador, a mí- entonces, as sequías de Iago Aspas noutros equipos A mí- podes por achacar iso, a mí- calquer cousa. que Eso Brian parece Zaragoza absurdo. como Borja, pero Brian Zaragoza tamén favorece Giri. A ver, estás te liando. A donde queres chegar? Joder, estás máis lento con caracol. Temos moitos máis xogadores que xogan mellor aos espazos que en bloque baixo. Que en bloque baixo Mentira, pode destacar mentira. Aspas e ya está. Estou totalmente en contra do que dis. Vale, pois mira, eu fundi dicéndote xogadores da media e de arriba, e mira cantos non e cantos sí. E os 6 de Borja e de Brian estamos de acordo que poden ser vos para atacar bloques baixos, pero tamén moi vos para atacar os espazos. Iago Aspas como lanzador o mesmo. Carrileiros, vamos ao Carrileiros. Mingueza moi bo para atacar bloques baixos, sí, pero Carreira destaca máis aos espazos. Javi Rueda destaca máis aos espazos. Non sei, eu conto 17 xogadores para... Pois nada, pois xogaremos así, daremos vergüenza e xa está. Non hai problema. Vouche dar razón, pero senón non avanzamos. Siguiente, que facemos?
A onde Non vas? sei, que son datos, que ti dixiste non, Pablo Durán. Non son datos, pero son- entonces o ano pasado que xogaba o Celta as canicas, ou que xogaba? O É ano que eu non pasado. entendo. Entón, canto O ano cambiou a plantilla de tal? O único que cambiou, vale, foise Fer López e Alfon, vale, pero veu Resultamente, dos media punta. veu Brian Zaragoza que teóricamente subía o nivel de Alfon, que vale, que non rindeu, pero xa estabas aí de tal. Despois para Fer López, en plan, si deu un rendimento ao final así destacado, pero joder, penso que hai xogadores que o poden suplir. Eu xa dixen que Hugo Álvarez era un xogador que estaba xogando máis atrás que podía xogar nesa posición. E que o pode facer perfectamente ben. De momento, é que Pablo non me banee desta canle, pero de momento tampouco demostrou ser un xogador moi efectivo en bloques baixos. Eu o vin moitas veces en Barreiro. Como que no? Como que no? Como que no? Vale. Como que no? Si nos partidos no que bueno, no ano que chega Giraldez atacamos bloques baixos que o Celta dominou os equipos rivais. O seguinte ano cantas veces atacamos bloques baixos estando Hugo Álvarez, encarando el desde a esquerda, moitas veces. De Moitas carrileiro, de media punta. Bueno, da igual, de carrilero pero pegado a banda arriba. Dame igual, pero ten a capacidade de encarar e de en bloque baixo encarar e regatear, que é un regateador. Como que non é de bloque baixo? Sabe atacar bloques baixos de sobras. Non me En fastidies. medio, facer un Iago Aspas, non ten Hugo Álvarez non ten tanto desequilibrio como Alfon, sí que ten máis calidade. Hugo Álvarez non chega a nivel de calidade de Fer López e de Iago Aspas para meter pases entre líneas, esa visión de xogo. Entón, para min, Hugo Álvarez é un xogador moi bo para atacar en bloques baixos cando o Celta circula o balón e chegalle o balón á esquerda para encarar a lateral contrario. Pero poñéndolo de media punta, para min, de momento, non demostrou tal cosa. Entón, non sei, pero vamos, que vexo un equipo, vexo unas carencias e creo que simplemente coas dúas baixas de Alfon e de Fer López non estamos. Se Iago Aspas estivese para xogar todos os partidos 90 minutos, pode ser que sí. Pero eu, sinceramente, Pois estou en desacordo. Estou en desacordo con todo o que dis. Eu tamén. Mira, estou en desacordo en todo o que dis. E aparte, o último partido que o Celta xogou ben de verdad foi o Atlético de Madrid. E o Celta tuvo máis o balón, tuvo posesión, xogoulle ao Atlético de Madrid, non a calquer equipo, non a calquer equipo, e atacou un bloque baixo. E 1-1 coa segunda mitade o Atlético con 10. E non se gañou o partido. Bueno, perfecto, pero xogou moi ben. Home, pero porque é o que é. Pero a primeira parte xogou mal o Celta. Non, xogou moi ben, Pero contra o Girona xogou moi ben o Celta. Contra o Girona. E non se gañou o partido. E contra o Villarreal xogou moi ben o Celta. E non se gañou. Dame igual, tú tes unha visión diso, eu teño outra, non pasa nada, non chegamos a un acordo, xa está, cada un ten a súa visión e nada máis. Eu agardaba que o señor Pablo estivese aquí rebozándose en barro, porque eu creo que en temporada e media que levo eu aquí non... Gañou o Celta, gañou o Celta, tío. Que barbaridade. Pero non estás aquí nesta canle. Esto é fantástico, estou aquí como un enano, efectivamente. É fantástico. Estamos dando carnaza este porque cabrón que está aí. Ademais, como está así. Como é un debate que non ten fin do que lle parece, de como se siente un e como se siente outro, pareceme fantástico. Solo falta de verdad porme eu no medio aquí para... A ver, a conclusión entonces é que Mario sonríe pouco. A eso hai que porlle solución. Pero que diso? Creo que a xente tense que enfocar ahora mismo, por favor. Madre mía. Es que Mario se veía con un cachopo nas costas. Ahora nos entendeu. Vale. Ahora sí que está, joder, claro. A que ven despois do partido do Ciutat de Valencia. Vamos a ser sinceros, Isto dos cachopos está ben, pero a mí pareceme, eu que sei, quero dicir, eu penso que está un pouco sobrevalorado os cachopos. Eu son sin duda. Eu penso máis de cocidos, A partir de agora, cocido. Hai que falar de aquí das cousas da terra. Cocido galego. Que caraño nin que o cachopo. Cachopo que ben. Os San Jacobos esos grandes pos asturianos. San Jacobo grande, Dios mío. Si nos escoita un asturiano. Non, estou de coño, obviamente, desde o cariño a todos os asturianos. Ou recordo o plato de Pablo que comía o de dentro e o rebozado, o deixaba aí. O pampo panadeiro, que iden polo cubo, pampas Pablo, pitas. se tiña un curral de pitas atrás, as galiñas estaban felices. Bueno, o importante de todo. Sergio Suárez nos volve a saludar desde C, cunha playa fermosa e cunha noticia que non vou repetir eu como
como fixen no último directo. Sergio, un saúdo moi grande, igual que aos 56 espectadores a esta hora en directo en YouTube que están vendo e disfrutando e degustando desta loita encarnizada, así como a nosa xente de Twitch que xa volve ter emojis de Aidú, que non é pouca cousa. Atención, porque claro, falamos de moitas cousas, pero eu creo que debemos empezar a falar da aliñación do Celta. Ollo porque hai aquí un rapaz que se chama Aiduneta 15. O sea que vamos falar as cousas con respeto e sosiego. Mario Seijas, agora non tes unha cara moi sonriente. Xa quedou claro por parte é de que non Alex. me gustou nada, Edu. Por... É que vou ter outra enganchada con Alex, joder, leva a camiseta e non me gustou nada, joder. A ver, sí que hai cousas positivas e hai que decilo que Joseph Aidú en canto a defensa home a home, corpo a corpo, notase moito que é moito máis especialista que calquera dos, por exemplo, incluso que Joel ou que tal, que lles dá un repaso, que ten moitas máis tablas. Pero para min non é realmente que o vise, digamos así, non sei como dicilo, eu que creo que o vi un fora de ritmo de partido. Home, Pero creo había- que claro, obvio. Creo que se levase así bastantes partidos xogados, creo que veríamos outro Aidú. Creo que sería moito mellor. De todas maneiras, na salida de balón eu entendo porque Claudio tampouco lle gustou sempre todo iso, porque a verdade é que na salida do balón sí que peca moito. Pero Desde despois hai sempre. moitas cousas que eu que digo, non sei se vos acordades o ano pasado, aquel partido, non foi o ano pasado, foi este ano, o contra quen foi? O primeiro partido, primeiro non. O partido que nos levan 2 balóns de tontería aí de pelexa. Na Liga? Non sei, xa non me sabe. Sí. Dous balóns, quer dicir, de dous fallos. Foi o primeiro partido de Liga, creo. Co Getafe, sí? Sí. Non recordo. Sí, foi o primeiro partido de Liga que foi co Getafe, que un é na banda que foi o, claro, que foi o nigeriano este, como era? Uche. O Uche. Pode ser. Sí. Eu che digo que se está Aidú, por exemplo, nese tipo de xogadas, Bueno, porque esa xogada tamén foi dura de Aí, pero me refiero que nese tipo de lances, con espacio detrás, Aidú sí é un gran defensor. É un gran defensor. Que pasa? Que cando tes que ter o balón nos pés e sacalo, aí sí que peca máis e Pero sae eso peor, antes por da exemplo, que lesión. Starfield. Antes da Starfield que xa lesión, sae incluso. mal co balón, xa non ten unha gran salida, pero peca moito niso. Entonces eu Pero creo tú, que, bueno, Mario, que a quizás ver, por aí van os tiros, pero bueno. hai que analizar moi en frío o tema de Josef Aidú, porque, lógicamente, para frío el, que non xogou máis de 2 minutos nos últimos 2 anos co Celta. Agora ben, aspectos de xogar, de sacar a pelota, de tal, bueno, todos os que queiras e máis. No tema físico, eu é onde máis medo tiña de decir, vai este tío chegar, vai ter medo a tampouco saltar, está vai ter fino, medo a chocar, vai ter medo a tal, e parece outra cousa. Parece que Sí, é un xogador válido, pero é un xogador válido. pero a plantilla. non acabo de velo como obviamente o vi Pero como antaño, vamos, quero dicir, como analizamos suplía- este partido de Aidú realmente? suplía ese tipo de carencias con un poderío físico e tal. Ahora sí que o vexo un pouco máis limitado, que o vexo tal. De feito, eu penso que a xogada que refleja claramente como está Aidú, porque non soupo medir ben, foi o penalti que comete, que para mí non é penalti, hai que decilo, pero que mide mal e chega co cu, quer dicir, que vai a tapar e chega co cu e digo, Dios, o sea, en plan, noutra ocasión chegaría ben co pé, levaría o balón, quer dicir, Esa sería chaca as outra dúas maneira, pernas por diante, sería outra maneira. Trineo que te Pero que criou. cando chega, desliza e lle dá cu eu que me quedo en plan, hasta luego. A ver, é africano. Os negros temos vos pompis para iso. Non, home, pero non chega refírome- a final de temporada. Refírome Casi a que estou po- máis seguro co cu de Aidú que co pé. Pero refírome que por eso se lleve que está falto de ritmo porque non acaba de medir ben moitas cousas. Ou se lleve neses aspectos máis verde cando antes precisamente era probablemente no que mellor medía el ou que mellor facía. A ti, Mario, decepcionou o partido de Aidú? Co que esperabas del? Non me decepcionou porque tampouco esperaba milagros. O sea, tampouco Nada. fixo un... Nada. Unha... Estivo Pero mellor bueno. Aidú o Manu. Uf, é que meus posos dous que menos me gustaron, claro. Sí, sin Vale, duda. Aidú o Ristich. Aidú. Como? Aidú o Aidú? Ristich. Uf, E mira que outro o córner ese que manda... Outro bo.
É que O Marcos Alonso, e non No, estou Marcos Alonso. Non estou No, falando da saída no. de balón, que co balón ben. Marcos Alonso defensivamente estivo ben, non Van- Sadar. No. Bueno, É que a defensa en xeral pero fixo foi o algo mellor da espectacular, a defensa. verdad. Sí, pero foi o mellor. Marcos Alonso, Sí. Da defensa. Sí. co balón nos pés, para mí defensivamente estivo horrible, pero horripilante. Bueno, estuvo horrible, Bueno, pero para min pero menos do que hai menos que igual a Edu e menos que Manu, Cantos duelos gañou Budimir a Edu no partido? É verdad. Non só iso, senón que non sei. decidiu cambiar de Teríamos que entrada. cotejalo aí, pero bueno. Escoita, estiven vendo o partido e o vin logo repetido e o único xogador que gañou a Edu no Vale. minuto 56 A ver. foi Raúl García no Vale, balón. paréceme ben. Gaña Edu en velocidade. Paréceme Raúl ben. García gañou un balón. Budimir, que lle digan a Budimir a ver como estuvo. Paréceme ben, pero tal e como está Edu, cando entra e Con sale balón e comete o penalti coa cacha, entrar así é unha temeridade tal cual iba. Pa min. Pero Edu é temerario, pero sempre o foi. Sí, para pero para min, que tes que saber é as túas posibilidades e as cousas e Para O de- min, con balón nos pés, moito pior do que estaba antes. Eu notaballe moi nervioso e tal. Pero para min, defensivamente, a Edu hai pouco que reprocharle no partido de onte. Para min, defensivamente, foi o mellor. Iso sí, con balón nos pés foi o pior de todos. E metía medo cada vez que tiña o balón nos pés. E Edu nunca destacou por iso, pero No, estivo peor aínda que como estaba no pasado. Eu Pero aprobo defensivamente, totalmente. por arriba, Agora ben, pareceume un partido dun central frouxo. Pero que estamos Sí, falando sí, de Edu. Quero decir que era o descarte do descarte. No, creo que non entrou por casualidade. A ver, sinceramente, creo que entrou Manu Fernández por casualidade por o de Javi Rodríguez, pero a Edu dá má sensación de que iba a ser. quedeime un pouco loco co tema de cando vexo unha alineación a Edu, quedeime loco totalmente. Non sei. Pois non entendín nin o plan. Quer decir, cando ves a Damián Rodríguez no 11, ves así algún, sabes, ves saída de balón, ves Marcos Alonso, Manu Fernández, da igual. Se estuvera Javi Rodríguez, tamén terías a saída de balón, pero bueno, ves a Brian Zaragoza, ves tal, ves algunhas cousas e dices, pues, oye, vai haber disputa sí, pero vamos querer ter algo de balón. Pero ves a Joseph Aidu e quedeime en plan, joder, pues, o único que se me ocurreu foi en plan, sí que nas carreiras Viño. á espalda, si está fino, é un xogador que é rápido, é un xogador que sí que ou era rápido, ahora mismo non sei a que nivel está, claro, porque coa lesión que tuvo Pero e como un vamos a pouco ver? que xogou, pois non o podemos saber, pero sí que era un xogador que corrixía moi ben os fallos dos compañeiros e sí que tendo moitos metros atrás, Aidu a min a nivel defensivo me dá seguridade. Que pasa? Que despois, claro, se tes que atacar e ter moito balón nos pés, pois aí tampouco tal. Entón por iso entendo que Claudio tampouco deixe xogar moito, pero que non entendín aí onde iba Claudio. E despois o partido tal como saleu, sí que quixo atacar os espacios así un pouco, bueno, rápido, digamos así, facer as transicións máis rápidas e tal para iso, pero saleu nos ben unha vez co gol de Jugla, pero é que o Celta tivo tan poucas ocasións que a verdade é que cando non tes ocasións, entón é que estás xogando mal, porque tes que ter, o sea, o que tes que generar é ocasións, da igual que teñes o balón que non, que en general son as ocasións para marcar gol. O Celta non as generou. Por certo, Alex? estou vendo o chat e a xente está encantadísima coa disputa entre Mario e eu, Sí, sí. Hello. A xente que é carnaza. A xente, pero xente unha sinvergüenza, está claro. Éramos roncero e duro, di algún. Sí, señor. Ai, Dios mío. Ese punto. Bueno, Pero, a ver, eu quero aclarar a xente que eu non quero xogar como o Xetafe de Bordalás e tal, pero es que entre unha cousa e outra, entre ser claro. o Xetafe de Bordalás e ser o Barcelona de Guardiola, hai moitos niveles. Claro, Eu creo que o Celta este ano está para xogar, para ser dominante, pero ser moito máis vertical. Eu creo que non temos que sobar tanto balón de lado a lado, porque es que non hai xente que meta esos balones entre liñas ou xente que desequilibre tanto como Alfo no ano pasado. Que se Brian recupera ese nivel, moi ben, pero eu creo que o Celta ten que ser máis vertical. Simplemente iso. Non digo que non se encerremos atrás e a verlas vir como o Xetafe Bordalas, non. Pero que o Celta ten que empezar a ser máis vertical, aproveitar todos os xogadores
veloces que tenemos tanto nos carrís como na dianteira, igual en vez de para marcar un gol, en vez de dar 20 toques, pois temos que marcar o gol dando 8 toques. Estou de Pero acordo. eso non quere decir que non quera ser o Xetafe de Bordalás, o sea, Eu estou de acordo. E ademais, Sí, bueno, a ver, tendo un o- bicho o- como é Borja para eso, que é mandarlle un melón, recibir de espaldas, pumba, para arriba. Acabouse. para min, a min o equipo que porque eu teño que admitir que o Barcelona de Guardiola non me gustaba nada, o sea, aburríanme os partidos. A min o equipo que máis me gustou foi o Liverpool de Klopp. E o Liverpool de Klopp era protagonista nos partidos, o que pasa que metía unha verticalidade arriba increíble, porque tiña xogadores para iso. Eu creo que o Celta ten xogadores para iso. Para lanzar a Brian Zaragoza, ter a Iago Aspas de lanzador, e lanzar a Brian Zaragoza, e lanzar a Billy Suedberg, e lanzar a Pablo Durán, e lanzar a Jutgla, ter a Borja Iglesias de Boia, e lanzar a Javi Rueda, e lanzar a Carreira. Eu simplemente creo ver, que o Celta vai certo gañar que máis puntos sendo máis vertical entre que Mané e máis... Suedberg. Eu entendo iso, que pasa é que, joder, é moi difícil ter ese tipo de xogadores. Tú date cuenta que o Liverpool xogaba cun lado con Sadio Mané e con outro Salah. Non, dous xogadores rápidos e cunha calidade hasta luego. Encaradores os dous que podían regatear a calquera. Claro, é que se tes dous tíos así, pois claro que Obviamente sí. non quero ganar a Pero Champions, Celta- pero digo que Bueno, imos bueno. sacar- Celta non eu ten creo ese tipo de xogadores agora. Está claro. Eu creo que imos sacar máis puntos asemellándonos a ese Liverpool de Klopp que asemellándonos ao Barcelona de Guardiola, que contra o Girona, contra o Villarreal Ou no, e tal. ou no. Pero está ben ter partidos de Klopp e ter partidos de Guardiola. A tempada é moi larga, os rivais na Liga Española son moi diversos e os xogadores que ten Claudio penso que tamén son bastante diversos. Agora ben, A ver, eu cando falo de someter ao rival e de todo iso, eu sempre falo non exactamente ao igual ao estilo de Guardiola, igual ás veces Guardiola era moi de estilo de Claudio. aquel Barça. Claro, estilo de Claudio de sempre, de iso, non, é dicir, buscar así esa un pouco máis de verticalidade en certas cousas, pero quero dicir, claro, é que eu onte o Celta tuvo un 30% de posesión, o sea, entonces aí estamos falando de que para 30, 39, 30 non, hombre, 39. bueno, 30 e pico, 39 non. Foi 40. Non sei se chegou. Sí. Non 39. sei. Non sei como estuvo, pero o por fases que quedou... Pero pareceu menos, eso está claro. Uf. Estou a ver se o topo por aquí. Eu creo que sí, eh? Mapa de calor, la Virgen María. Que sale todo, pero non... Posesión 61,4, 38,6. Efectivamente. Bueno, Bueno, 38,6. máis ou menos. Pero pareceme... quero dicir, eu entendo que... A ver, eu entendo que si cho fai o Barça, si cho fai o Madrid, si cho fai un equipo que teña moitas características para quitarche o balón e facerche moito daño, pero que... Oye, falando de todo un pouco, estou vendo aquí Chema e Reaga, fálanos de Eta e Jon. Veremos un duelo Eta e Jon, Josef Aidu. Non creo. Eu tampouco. Pero estaría Non bonito, creo. estaría bonito. Sería boa señal para o Eta gol. Jon, que xogador, Dios mío. Eu non entendín nada. Que Cando bicho. aí o Villarreal tal, non entendín nada. Eu Pero, tampouco, Pois eu tampouco. entendo moi ben e foi unha operación fantástica. xa, polo Para tema de o quitar o 50% do Cádiz, pero ainda así creo que ahora o tema de Pero- reventa é o que non entendo aí, porque hai uns líos aí de que... A ver, o Villarreal o vai recomprar o ano que ven por 6. O vendeu por 3 e o recompra por 6. Es Sí, que había equipos, bueno. entre eles o Barça, que iba a pagar a cláusula de 10 millóns de tallón. En cambio, o vende rápido ao Levante, esa non está, porque por 10 millóns o Villarreal tiña que vender a de tallón. Non sabía eu O eso. sea, Bueno. a ver, No, pero unha o rollo é que- triquiñuela, pero madre mía, pero al final o Villarreal gaña un xogador de 50 millóns e non nos regala por 10. E o Levante gaña un xogador para un ano e gaña a maiores 3 millóns de euros. Pois sí, é Sí, verdade. a mí- Pero creo que non é exactamente así, creo que hai máis historias, porque hai, según parece, si o Villarreal polo que seña non o recompra e o vende, bueno, non sei, hai un lío aí O para patatero. comprar. Eu non me poño aí nese, o sea, Non sei, por 6 non sei. millóns. O compro eu. No, pero creo que non é así exactamente como explicas ti, creo que non é... Porque eu ao principio tamén pensei que era así e tal, e despois deronlle máis voltas, e entón non me quedou claro, por iso digo. Claro, o tema é, claro, se é así a operación, claro que sí, joder, pero eso é o que dicían ao principio, pero creo que non é tan... Bueno, que se preocupen Máis no como- podcast Bueno, da da igual. nota de Eta e Jon e os seus intríngulis
contractuais. Nós estábamos falando da aliñación, quedámonos en Aidú, como non podía ser de outro xeito, pero repite Borja, entra Manu Fernández despois desa baixa de última hora de Javi Rodríguez, volve o Damián Ilais nun escenario sorprendente para que repiten estes dous, polo menos un dos dous, ao meu xuicio polo menos. Non vemos a Mingueza, volve Mijailo Ristis 11, premio para Brian Zaragoza despois do bo partido que fixo ante o Niza, e nada de nada. Que lectura sacamos do 11, Mario? Non sei se tú compartes a planificación de Claudio antes de empezar o partido e se crees que lle deu efecto para xogar ao que quería xogar Claudio chegando a estes 11. Que o 11 primeiro non me gustou e segundo non acabei de entender. Porque Razones. se quere xogar o balón, se quere xogar o balón e xogar con un pouco de posesión e todo iso, pois tes xogadores máis ou menos, pero quer decir, non entendo que pinta Sergio Carreira e Ristin nas bandas, quer decir, non me cadra, non? Para xenerar xogo, todo iso, cando tes pois, a Mingueza, o Álvarez, a incluso a Javi Rueda, que enseña, pois que teñen moita máis calidade a hora de xogar o balón. Se queres facer transicións rápidas, tampouco me cadra ben rápido, o sea, que decir, porque seguramente vas a ter un xogo máis, digamos así, directo e sobre todo que vai haber moitas xogadas, segundas xogadas, disputas de balón e demais. Entonces a casa Damián Rodríguez, por exemplo, que tampouco entendo porque Tendo Sotelo. claro, tendo Sotelo, incluso pode xogar Fran Beltrán e Moriba, o sea, neste aspecto. Non entenden aí certas cousas. O Celta na primeira parte estivo desaparecido, xenerando ocasións por todos lados. E a verdade é que eu pareceume horrible o primeiro tempo, entón a verdade é que non acabei de entender o que quería facer. Despois con Josef Aidú, se queres tamén xogar ao tema da posesión, tampouco cadra nas contas, entón dixen, non entendín exactamente o que quería facer, porque Damián é moi específico para iso. É moi específico para xogar e ter o balón todo o tempo nos pés. É moi intelixente tácticamente a hora de roubar bolos e todo iso, sabe onde estar, ten que estar en cada momento, pero en duelos directos e físicos non suele ser un xogador que destaque nin que aporte tanto. Entonces quedeime un pouco frío con todo iso, non acabei de entendelo. A segunda parte quixo cambiar e despois cando fixo cambios e cambiou un pouco o sistema, cambiou o conto e aí sí que pois bueno, con un pouco máis de calidade de iso, pero claro, tamén hai que entender que despois do esforzo titánico que fixo o Osasuna, pois o lógico era facer iso e meter xogadores que poideran atacar os espacios desde o pase desde atrás, vamos, desde a verticalidade e tal. Obviamente tamén deixaron moitos espacios atrás e Pablo Durán funcionou moi ben, pero bueno, que é o que quero dicir, que o fundamental era meter pasadores que poideran atacar esos espacios desde atrás. E por iso entraron Iago e Mingueza e funcionou a cousa ben. Bueno, e Sotelo, claro, que Sotelo tamén fixo a súa labor bastante ben. O tema é que é o que digo, que claro, na segunda parte si me cadran os planes normalmente suelen ser tamén os planes de Claudio. Cando o equipo rival pois deixa máis espacios ou che deixa xogar máis ou o que sexa. Pero claro, o problema está en que a primeira parte generaronnos demasiado. Entonces eu aí ni me gustou a alineación. 100% de acordo. Alex, que opinas dos 11 valientes que salieron de inicio? Eu xa creo que xa respondín a esta pregunta antes. Para min, para o plantexamento que quiso Claudio, a única cousa que me chirriaba era Damián. E mira que aquí xunto a Mario eu creo que poucos celtistas están máis no barco de Damián, pero precisamente para este partido veía moi indispensable a Fran Beltrán. Para mí tiña que xogar con Beltrán e máis que non ten moita carga de partidos. O de Ristich era ninguna prácticamente, sí. O de Ristich era moi agardable, o de Marcos Alonso tamén, pero eu creo que hai que empezar a falar de Marcos Alonso. O de Idú pilloume totalmente de sorpresa, eu pensei que iba a xogar Carlos Domínguez. Manu Carreira máis do mesmo, así que o 11 o beso bastante ben. Borja Iglesias, se quere xogar aos contraataques para xogar de costas
é moi necesario, pero ao igual que digo eu que Budimir non gañou un duelo Eidú, Catena merendouse a Borja Iglesias, pero vamos, o sea, pero bueno, tamén ten que tener algún partido malo. O de Jutgla e Brian Zaragoza por detrás, eu creo que Brian Zaragoza despois do bo partido que fixo os xoves, pois había que darle continuidade, así que estou moi de acordo en que tiña que salir de titular. E Jutgla sendo o dianteiro que descansou os xoves, pois era moi obvio tamén que iba a xogar. Entón, do 11, agás Damián, eu creo que era un 11 o Eidú, pero o de Eidú saliu O de Eidú ben, vai así aparte. que non O de Eidú vai criticarlo. Bueno, saiu ben. Sí, pero saliu ben, así que non veo o que vexo criticable eu é o de Damián para este tipo de partido. Pero pareceuche un bo partido de Eidú, entón, Alex. A min sí. Es que a min, a ver, non o mellor partido que vin de Eidú, pero es que defensivamente, eu falo defensivamente, que co balón a min dábame medo, eu incido, eu víalle moi nervioso, non veía nervioso a Eidú en facetas defensivas, en duelos defensivos, en a ir ao corte e tal, pero co balón nos pés notaba eu que non sabía que facer. Entón, tampouco novedad, creo. Isto, para min defensivamente, repito, para min defensivamente foi o mellor dos centrais e dos carrileiros, se queres poñerme tamén, porque polas bandas fixeron moito dano. Así que é o mellor Eidú que vin? Non, porque Eidú é dos mellores centrales que vin eu no Celta, defensivamente. Pero para o que leva xogado... No, claro. A min foi moi, pero moi grata a sorpresa. E o Gallá siga tendo continuidade e o renovemos. Porque eu sigo dicindo que Eidú, a pesar de non ser un central que saque moi ben o balón, es que Starfelt tampouco é. Eu creo que o líbero, esa non é a función. A función do líbero é defender ben, defender os espazos. Non hai central no Celta que defenda mellor os espacios que Eidú. Por arriba tamén. Por arriba, desde logo. Cando xoguemos como quere Mario de dominar en campo contrario, que o central este no medio campo para os balóns ás costas da defensa, e Eidú é o mellor, e a función de Eidú sacando o balón é dar un pase de 5 metros á esquerda a Marcos Alonso ou un pase de 5 metros á dereita de Javi Rodríguez. E pases de 5 metros sabe facer. Logo eles ya que xoguen, así que para min sería unha noticia bomba para mí recuperar as sensacións de Eidú, porque é cousa de sensacións, porque non se lle esqueceu defender. Son cousas de que olvida a lesión e siga co nivel que tiña antes. E para min sería unha grata sorpresa e non dubidaría en ofrecerlle a renovación, igual non co que está a cobrar ahora, pero eu creo que se polo que sexa xoga 15 partidos de aquí a final de tempada e ofreceslle un salario medio baixo a Eidú, non creo que teña moitas mellores posibilidades para non seguir aquí en Vigo, que además... non nos quentemos, Alex, falar de renovación por xogar un partido despois de 2 anos. Eidú renovación. Vitalicia. Comenzo a campaña hoxe. Que vaya pa tua casa a dormir se fai falta. Que non pase frío, pobre Eidú. A ver, a min é imposible. Aquí ábrese un debate que eu creo que levamos vendo xa nas últimas semanas. Eu xa me mollo antes de empezar e de plantealo, e faiseme moi difícil non alegrarme de cualquier atisbo de recuperación de Josefa Eidú. Ahora ben, está a parte positiva, que é que é un xogador completamente fora de todos os plans, desde incluso antes de empezar a tempada. É un completo descarte. Inténtase forzar que salga ese xogador porque non dá o nivel, non deu o nivel en Valladolid, parece que non conta, está ocupando unha masa salarial e seguramente en algunha ocasión chegou a estar sinalado porque se non saen unhas pitas non entran outras. Entón a parte negativa, que creo que todos limos e todos podemos pensar en parte, é que tú tes dous descartes. En 4 días os descartes deixan de ser descartes, xogan en Europa, xogan 90 minutos e ao final o que lle está vendendo no Brau sentas un precedente que cando queiras deixar un descarte e decirlle, oye, búscate un hueco porque aquí non o vas ter, ao final sí que o vai ter. Non sei en que punto estades vos, eu creo que
todo o que sea recuperar un efectivo para a causa, tendo en conta que o ano vai ser moi longo, que vai haber baixas e que vai haber distintos picos de rendemento e demais, é positivo. O día que marchen, si están enchufados, van valer máis que estando sentados na grada, pero entendo ambas partes. Non sei en que punto estades vos. Bueno, eu non sei, que ahora cóstame moito por un partido juzgar todo isto. Entonces, eu que creo que para renovar ou non a Edu, pois ten que pasar ao que queda de temporada. Hai que ver como se encontra, hai que ver os partidos que xoga, o rendemento que dá e todo iso. Eu por un partido, e menos por este partido que para mí non estivo ben a Edu, obviamente, pois penso, sigo co mesmo pensamento que tiña, o sea, nada máis. Jódeme porque a Edu no seu día, pois a verdade é que tuvo un grandísimo nivel, foi un xogador moi destacado, pero eu tamén entendo a Claudio. Eu, por exemplo, antes mencionouse un nome aquí que pareceme interesante, porque, por exemplo, dixo aí Alex, dixo Catena merendouse a Borja Iglesias. Gran verdad, Catena fixo un gran partido. E foi un xogador que saiu libre caro ao Osasuna, que é un perfil de xogador, por exemplo, que no seu día precisamente estábamos buscando centrais para esa posición, etcétera, etcétera, e Un bicho. podría haber sido un xogador que se houvese podido tocar, o mellor fichas non o fichas, pero é un perfil de xogador que se destaca nun equipo que está de zona baixa e todo iso, pois que estando libre, quedando libre de contrato, debería de o Celta facer esforzos por xente así, non? Un tío de un 90 e pico que encima ten un trato de balón pois bastante mellor que o de Starfel ou da Edu, pois, bueno, a verdade é que sería moi interesante. Entonces, para o xogo tamén de Giraldo, pois tamén sería interesante. Quizás a pega que se lle pode poñer, que quizás a espaldas e a campo aberto de largo, pois igual sí que pode ter algún problema máis. Pero bueno. Entonces, quero dicir, claro, o Daidu depende moito, para min, de como pode recuperar a súa mellor versión ou a que nivel pode dar. Desde logo eu agora mesmo, a día de hoxe, eu nin nos renovaría nin eso. Obviamente, con dolor, porque a mí me parece un Eu xogador tampouco, que estivo aquí, que o fixo ben, que é un xogador querido, a min especialmente caeme moi ben, é un xogador que me... O sea, que me entristeceu porque pensei que con Claudio igual sí que Claudio iba a sacar unha boa versión dele e todo iso, pero claro, tamén entendo a Claudio cando xoga con moitos metros para atrás e cando non polo nivel defensivo, sino cando tes que ter ese balón aí e saber xogalo dunha maneira adecuada e rápida. Sí debería ser o que dice Alex, non? De cando tes o balón, pois a un lado ou outro rápido, sin complicarte, pero é un xogador que sempre ten moitos problemas a pesar de dar o pase fácil ou de que outros xogadores como centrais son conscientes das limitacións que ten, pois el ás veces complícase como quen dice porque quere ou se durme ou cousas así que creo que, bueno, que non está no mellor nivel e que non ten esa visión que teñen outros xogadores. Eu, polo menos a día de hoxe, eu non o renovaría. A ver, eu tampouco. Eu puxenme no caso de que recupere o nivel e de aquí a Home, se final recupera o nivel, claro que sí, joder. de aquí a final de ano xogue 15 partidos a un moi bo nivel. E o de Catena e Abkar, eu creo, coido, agardo que xa a partir deste verán que imos liberar Sí, moito sí. lastre, É probable. xa se Si Dios podan quiere. Bueno, pero o caso de Catena, a eses xogadores. O que digo eu, este verán para min un central que viña de locos para a defensa era Abkar, que tamén sí, sin saiu duda. É que é un Estou pouco de acordo. incomprensible que o Celta non sonara como hai forza para Oscar, realmente. o Xetafe, o E Osasuna xogando e tal, Europa, tampouco e xogando pagan Europa, moito. que é máis atractivo para os xogadores. Efectivamente. Pero es que o Xetafe, o Osasuna e tal tampouco pagan en gominolas. De feito, son equipos que non pagan moito en traspasos, pero a xente cobra ben en eses equipos. E o Celta, o límite salarial que ten agora, pois todos sabemos o que é. A ver, bueno, pero eu refírome que no seu día Catena saía libre todo iso, nos pouco tempo despois, porque eso foi o cambio de Catena para o Osasuna e todo iso, nos pouco tempo despois fichamos a un Starfel que nos valeu 5 kilos. Que Sí, non cobra tampouco. Entón, quero dicir, igual é mellor axustar algunhas cousas, traer un perfil dun xogador que xa xogou aquí na Liga, que o fixo ben e tal. Quero dicir que Starfel saiu ben a fichaxe, quero dicir que os 5 kilos están justificados, creo que non é un mal xogador e creo que está facendo ben, incluso puidemos vender por máis do que tal, pero non sei se compensaría tamén para o pouco que vamos tal, se non hai repuesto para el, claro. Entonces aí é o que me refiro.
O que non entendo é que cando hai ese tipo de oportunidades, por exemplo, adaptar, claro, que poidas liberar algo e eso, quer dicir, claro, é o que dices ti, ao mellor a partir de agora, cando liberemos algunha cousa se pode facer. Espero que sí, pero é que antes non se fixo, entón por iso digo que Home, o tema iso dos non o sabemos. centrais... O que pasa que igual Catena que vía o Celta ano tras ano sufrendo na derradeira No, xornada, tamén. estou mellor en Pamplona. Iso non Sí, sabemos, pero sí, eu eso estou de tamén é acordo verdad. que Pero isos bueno, fichaxes hai que por exemplo, este ano podes facer a operación de vendes a Starfield, sacas uns cartos e podes firmar a Apcar libre cunha ficha decente, normal, como a que tiña o Starfield ou por aí, que se podría haber firmado, e a Apcar xoga Europa con nosotros, non se vai a un Getafe que está aí daquela Claro. maneira, por poñer un exemplo. Renovas de edad a defensa, traes un defensa que para min podría ser do nivel incluso mellor que Starfield e continúas para adiante con, o sea, facendo futuro incluso para o Celta. Sí. Bueno, pois pouco máis que falar de Josef Aidú, máis alá do penalti non penalti, pidevos que vos molledes, para min non penalti. Un penalti Para na min non vida. penalti, para min non Hai penalti. o de Manu Fernández, eu vin a moitos celtistas, non é penalti porque non chega a balón. No, penaltazo é tonto, penalti tonto. Penaltazo de Manu, o de Manu é para matalo, o sea, é para É mira para mira matalo, que me vamos. encanta, a min mira que Manu de verdade, especialmente Manu, a min é un xogador que me gusta, a min Manu gústame moito, é moi intelixente, e por iso me sorprendeu tanto Había que matalo. fixera esa acción cando é un tío super intelixente, ten picardía, ten tablas, non quedeime. Pero Mario, poucas gambadas fan estos rapaces. todos É que nos teñen estamos tan acostumbrados a que cheguen e xoguen e se asenten e tal. Eu son fiel defensor de que poucas pájaras lle pasan indo a xogar ao campo do Osasuna, despois de estar aquí no Couto. A ver, eu creo que 6 tamén meses. poucas Isto- pájaras fan, pero porque utilizan o mismo estilo no B que no A e fan as cousas máis ou menos no B que no A. Eu penso Bueno, que pero- se familiarizan máis Ostra, é que non hai tantas gambadas porque saben o que teñen que facer, joder. Pero a ver, eu creo entre que Budimir e isto un dianteiro de primeira ref, Pero Budimir, sen estar del todo convencido, recordas, non estaba del todo convencido do nivel de Manu en primeira división, por algo, pois iso, físico, non sei, pero pasábame como a Raúl Blanco, que de ser dos mellores do Fortuna, pero eu nunca vin que en primeira, para min está moi por enriba do que eu pensaba, pero al final leva 10 partidos en primeira, todos ten erros e non vai ser, Sí. o sea, a ver, non vai tamén ser distinto. para Eu min hai que tamén te decir, digo, aínda que sexa o mismo estilo de xogo, non é o mismo estar contra Dioni en primeira ref que estar contra Budimir Está en claro, primeira está claro. división. No, Entón, hai unha cousa pero- hai unha cousa con Manu da que non falamos é que chega últimos días do mercado e de repente fanche, toma, primer equipo. Non é un Joel Lago que vai convocado, escoita o himno con Baleido cheo, volve ir po B, foguearse 2 ou 3 partidos, volve subir e xoga un minuto. Non, fiche primer equipo, non sei, o primeiro creo que non, pero de aí en adiante titular é un crecemento que claro que non se pode saltar todos os pasos. Que chega Budimir e cruza un cable, pois celebro que cruza un cable e non 5. Pero vamos a ver, unha cousa. aclarar que o da ficha era porque Joel Lago aínda é sub-23 e Manu non podía ter fichado Fortuna para, O que sea. eu entendo que Joel Lago merezca antes a ficha porque xa tiña máis partidos e xa estaba sentado, pero é como Javi Rodríguez. Rodríguez sigue a ter fichado Fortuna, pero porque pode xogar co Celta. Manu non podería, que é o que pasa con Joel López. A Joel López lo queren para o primeiro equipo, pero non pode xogar co primeiro equipo porque xa pasa de sub-23. Bueno, pues moi ben explicado. Efectivamente. Moi ben explicado o que quería decir, decir, mismo, pero moi ben. Sí, señor. Moi ben explicado. De todas maneiras, quero decir que a min, que quero decir que é o primeiro partido que me parece que Manu fai un mal partido, No resto de partidos, para min fai un partido correcto ou bo. Entón hai que, quero decir, que non me preocupa tampouco, é que sí, que fixo un penalti e que non estivo ben, pero punto, o sea, nada que decir Sí, de Manu, pero bueno, que é un xogador máis que válido. Si nos quedamos co Daidú, a min personalmente clama ao cielo. O señor Alex estaría moi pendente seguramente últimamente os partidos do Sevilla, especialmente a un xogador o cual lle fan un penaltazo como é o señor Alfon,
máis ou menos na mesma zona do campo e non se pite penalti. E despois chega este de Aidú que se tira no trineo coas dúas pernas por diante, como cando, eu que sei, como parece que iba nunha camilla, e para o balón co cu, penalti. Como que penalti? Pero é que... O rollo é que impacta antes o balón de darlle ao xogador, é que non Claro. entendo nada, o sea, non entendo onde ven penalti. Que pasa? Que o tema é que como non é unha xogada clara ou un error clamoroso ou que seña, pois o VAR non pode entrar ou non entra ou decide non entrar. E aí penso que é onde está o tema, porque se realmente ve como entra Aidú, que lle toca antes o balón cucú, iso, eu penso que aí calquer persona que o vexe, eu creo que non debería decir que eso é penalti. Gracias a Dios fallou no Budimir, pero joe, Que non hai, Eu non quero hai dereito. aclarar, Non hai eu dereito. quero Estámoslo aclarar vendo que aquí en non directo sei ahora de que mismo. xogada. Madre mía. Madre mía. É que fai unha pedazo segada. Cocú, penalti. Pero xa dixo Alex que os africanos coas canchas aí. sí é verdad, porque é certo que Cocú pilla balón e bota. No, Claro. Hai joder, metros pero cuadrados impacta aí. antes no balón, non impacta no tipo en ningún momento aí Pero de tú tal. mira, Dá no balón tú e mira o que balón segada, dá no tío. tipo. Despois sí que o balón claro que sale disparado e ao final lle ten que tocar. Mira por Pero Dios, é que que segada esta, tío, que parece que que pa está min- celebrando pa min- un gol. pero por eso digo que está falto de ritmo de partido e todo iso. Noutra ocasión ¿Esto hai qué dúa aí, leva o tipo, saca o balón e sin problema ningún. Pero que se Va tira aí sobrado. rarísimo. Va sobrado. Non entendo nada, tío. Non entendo como isto pode ser un penalti. Honra para Budimir, que decidiu soltar un facto pegando o longueiro en vez de meter o penalti, que sí que para min houbera sido completamente definitorio. O Celta, si mete Budimir ese penalti, non hai nin punto, nin hai absolutamente nada, e estamos falando aquí doutro cantar. Oye, hai unha cousa que creo que hai que seguir destacando. Creo que neste caso non foi un dos máis destacados, valga a redundancia, para ben, pero seguimos vendo como a Ionut Radu lle marcan un carro de goles. E pareceme unha dicotomía como non se viu no Celta nos últimos anos. Non sei cual é a solución. Non sei si... É que nos meten goles de tantos tipos, de tantas maneiras, con distintas aliñacións e demais, pero creo que temos o mellor porteiro dos anos recentes no Celta, quitando seguramente unha gran parte do primeiro ano de Guaita, e que levemos xa digo, é que non sei se leva algunha portería a cero e o no Radu desde que xoga no Celta. A ver, hai que ver tamén como son os dous goles do Osasuna. Un é de penalti, Ajá. e o outro é un balón que sacan de corno o primeiro pau, que é un erro clamoroso de Ilais Moriba, que ya hai que aprender como se marca o rival ou como se tapa. Bueno, Porque, ainda tú así, sempre tens que estar sempre entre o balón e a portería. Ilais remátalle, pero está situado máis á esquerda en vez de estar máis á dereita, o sea, tenlle que cerrar máis. E claro, o remate de Budimir, aínda que parece unha chorrada e remata así, entra por donde non ten que entrar, porque aí tiña que estar Ilais Moriba e tería que impactar en Ilais Moriba. Cuestión que chega tarde, que marca mal, que mil historias, e, bueno, pues saca un gol tamén Budimir, que o remate que saca tamén é para estudiar, porque quere decir que fai unha maniobra que non sei, hai dianteiros que saben darlle hasta coa punta da gaita, pois Budimir é desos dianteiros que saca un recurso de onde seña, vamos. xa que remate Budimir tocando bueno, o nabo, a ver. E entra aí que eu para min aí que lle vai facer Radu. E no penalti que lle vai facer Radu. Entonces, eu para min a maioría de veces Radu non ten moito, polo tanto, pues, eu que hai. Pois acabouse. Pois nada, pois Radu que vai a dormir e podía parar o penalti, que daba mellor. Pero bueno, dame sobre todo que me gusta de Radu é que me dá seguridade porque hasta fala, maneja, é dicir, o que me parece diferente a Vicente Guaita é que cando saiu por un balón parece que vai sair e vai partir a tres tipos pola mitad. Guaita cando salía como quer dicir, non é a súa especialidade, pero parece que salía como un pouco con medo e tal. Eu entendo que a súa lesión, as maneiras de tal e que me dira máis, pero é que hai unha diferencia abismal. Hai unha diferencia abismal. E a min Radu pues, me parece un gran porteiro. Ahora mismo dos mellores da liga, claro. Efectivamente. O nivel que está. Oye, se lle chegan a meter o Celta o gol que mete Jutgla o segundo, eu estou aquí falando, non sei de que, un dianteiro que un córner vai raso, remata na área pequena, tal igual. Bueno, gol feo,
creo que moito máis bonito o primeiro, pero estamos falando dun doblete de Ferran Jutgla, que levábamos, bueno, eu metín algún pauciño recientemente por aquí, a ver este rapaz, sin ser un gran goleador, nin haber sido fichado para ser un gran goleador, ni... Hola? Ah, espera, sí que vos os coiso. Espera, que algo pasou aquí, a ver. No. Eu vexo vos ben, non sei se a xente nos escoita, pero desde logo vernos congelados. A ver un momento, que pasou aquí. Que a xente nos diga, por favor, si se nos oye. A cara de Alex. A cara de Alex. Hostia, qué pena, Dios mío querido. Esto de verdad, estou usando a tecnología hasta o nabo, macho. Isto non hai dereito. A ver, ahora estamos de volta, escoitase... É canchero Rado. Se se lesiona, que facemos? Porque caen 4 por partido. Si é verdad. Bueno, non abramos ese melón que non Bueno, é necesario. Eu tampouco creo que seña así. Si está con confianza a Iván Villar, eu creo que ten cualidades como para sacar Bueno, partidos olvidémonos de Iván Villar. Vamos falar dun Ferran Jutgla que meteu un delicioso, que meteu outro un pouco menos delicioso, e que errou por pouco un terceiro... Por fin o Celta marca un gol de córner nunha xogada que non é casualidade, é claramente ensayada, porque o balón va raso a posta para que Borja toque o balón a posta e meta Jutgla. Joder, eu celebrei ese gol, casi me gusta máis que o primeiro de Jutgla, o sea, pero tú tes unhas filias, Alex, que Dios mío. Parecíame imposible que o Celta marcase un gol de córner directo. Parecíame imposible. Estou de acordo. Pero a ver, tamén hai que analizar xogadas ensayadas, por fin. Hai que analizar tamén que a xogada, quero dicir, creo que é un acerto total ter algunha xogada ensayada por abaixo, porque por arriba sí que temos un claro problema. Entón, que se saque unha xogada así pareceme brillante. O que pasa é que, claro, tamén hai que varialas porque ahora xa pillarían seguramente nota o resto de equipos e esas xogadas son máis fáciles de defender. O que creo é que o Osasuna en ningún momento contaba con algo así. E por iso me parece brillante. Oye, danos un dato, Xorxo Paz, aquí no chat de Twitch. En 2025 levamos 33 partidos oficiais e o Celta encaixou gol en 29. Bastante ben estamos, Con ese dato, bastante ben estamos, macho. Menos mal que arriba temos certa efectividade, aínda que moitas veces pequemos dela, e aínda que xa non este Alfon, quen o diría, macho? Quen o diría que había vida despois da... Interrumpísteme, pero eu quero decir que eu creo que vin 2 partidos do Sevilla que eu non vexo ao Sevilla e nin siquiera sei de que penalti me falas de Alfon, porque este fin de semana non tiven tempo de ver o Sevilla. Hai un penaltazo que lle fan a Alfon, macho. Esa está. E se podo, se cadra, o beso, pero... Ten razón aquí, ahora que o di Beretiño aquí no chat, Javi Rodríguez Marcos Alonso xa tiveron varias de córner. É verdad, sí que é verdad que tanto Javi como Marcos sí que recordo algúns corners preto de marcar de cabeza. Eu recordo de Javi Rodríguez no Villamarín, pero de Marcos Alonso non recordo ninguna. Sí, hai unha a máis reciente nos últimos partidos, creo que foi a de Marcos, que lle faltou nada, Sí. Pero como que lle faltou, pero marcou o gol ou non? No, que non marcou, pero que quere dicir que de ter ocasións claras de poder marcar de córner, o mellor que fagan unha parada ou algo. Eu creo, a ver, o que din de que hai anos que non marcamos uno, non, pero eu creo que nos últimos 3-4 anos, sinceramente, só recordo o do Javi Rodríguez o ano pasado que no Villamarín, nada máis. Sí. Quero trasladaros unha opinión que escoitei hoxe en Radio Marca Vigo. Ferran Jutgla acabará con máis goles que Borja Iglesias. Eu o puxen como Pichichi, non digo máis. Eu puxen a Borja que superaba 15 goles esta temporada en plan Borja Iglesias. Pero entonces vai ser unha goleada dos dous que vai meter medo. Non vai facer falta unha portería cero en todo o ano, entonces. Temos 3 competicións, Borja 16 goles, Jutgla 18.
Non digo máis. No, se dices máis xa, entonces non te jode. Non dices menos. Non digo máis. Bueno, non sei hasta que punto podemos exixirlle eso a Ferran Yuzglá, pero sobre todo que a celebración do primeiro gol creo que, pese a ser un xogador que non está sendo nin criticado pola afección, nin señalado, nin nada deso, dá a sensación de que se quitou unha losa de encima meténdose ese primeiro tanto pola maneira de celebrar. Creo que tamén é representativa a maneira na que Borja Iglesias, como xa falou en numerosas ocasións ben de Pablo Durán, arropa a Ferran Yuzglá, é o primeiro que vai a por el. Non sei, eu vexo un apoio en Borja Iglesias para absolutamente todos os xogadores da plantilla, especialmente para os dianteiros, supuestos competidores de puesto, cando as cousas non llevan. Si todo o mundo se abraza a Borja, eu creo que é un nexo entre todos os xogadores, lévase ben con todos, cos rivales entre comillas, pero me refiero con Yuzglá, con Pablo, que poden ser xogar no seu sitio e tal, non? Lévase apoios, é dicir, dá gusto xogar así, porque quero dicir, supoño que entre eles habrá precisamente iso, unha competencia sana, e se verán como en plan, eu quero xogar eu tamén, pero que cando xoga o compañeiro está facendo mellor, danse cuenta diso e que é un algo sano. Para min é moi beneficioso ter a alguén como Borja que crea tan bon ambiente. Sin duda ninguna. Por algo leva o brazalete tan pronto. Sí, claro. Eu creo que con Catena non se debe de llevar moi ben. É probable que non. Está tan desquiciado na miña vida. É probable que non. Joder. Tamén hai que decir que todos os centrais que llevan tocando por aí lle dan duro, pero que Catena, ojo, cuidado, que é un físico, un 94 creo que mide ou por aí. Sí. Un tío, ojo, para mover eso, porque Borja é un 87, un 88, non estou seguro. Pero bueno, que incluso saca... menos, No. Un 87, un 88. Sí. Non sei se é un 87 ou un 88, pero fijo. Sí. Pero, un 87, efectivamente, un 87. Mide como a min. 87 é un pigardo bien, o sea, plan, tal fuerte como está el, ollo, cuidado, Mide un centímetro máis que a min, pero co tupecito estades falando ahora mismo con Borja Iglesias. Que vos parece? ¿Cuánto mides, Mario? Que flipado estás. Un 71. E eso é Hugo Álvarez igual, ¿no? Que xogador do Celta sería? No, Hugo Álvarez mide un 74, pode ser Hugo Álvarez, creo por aí. Mide un 76, pero entonces tú eres... Un 76, bueno, sabía que era por aí. E Franco Cervi? Pues mira, esto menos. Franco Cervi, un 67 ou así, creo. Un 66, virgen querida. Un 66, sí. Sabía que era un 67, un 66 por aí. Mides tanto como Fran Beltrán. O sea, eres Fran Beltrán. ¿Qué te parece? Fran Beltrán mide un 71. No, mide un 70. ¿E ti, Alex, Sí, cuánto estamos, mides? sí, Un 81. Vamos a buscar un de un 81. Hugo Sotelo. Bueno, cada un. Sotelo, que dis? Sí. Ah, no. Damián, creo un que 80 media. xustos. Un 80 media Damián, é verdad. Que nos deixou un pouco incrédulos. Sí, señor. Joder, mira que o vin o día da celebración da Europa e que non lle preguntei cuánto medía. Que non, que iso é mentira. Iso son as estaturas do FIFA. Eu quero que os cambien ya, como 1,85 de Joel Lago, pero non mide iso. O sea, eu estive 1000 veces ao lado de Damián e ao lado de Hugo Sotelo e os dous son máis baixiños que eu. Os dous. Non sei. Aposto as dúas mans a que non chegan a 1,80. Vamos volver a abrir ese debate de cuánto mide Damián. Damián 76, 77, non chega a 78. O sea, Damián é da estatura de Hugo Álvarez, casi. Por Dios, que alguén nos diga cuánto mide Damián de verdad. A ver, tiñamos esta foto. É que mide como Hugo Álvarez, que me estás contando? Estos son os thrillers, os que fan estas historias. Eu teño fotos, miles de fotos con eles, que xa te digo, Hugo Álvarez, o sea... No, pero Hugo Sotelo... Hugo Álvarez tal cual. É máis alto que Damián, pero non chega a miña estatura. O sea, Hugo Sotelo, 78, ponle.
Estamos vendo aí unha foto man a man. De feito, parece un pouco máis baixiño que Hugo Álvarez, incluso. Pois non sei que decirvos. Home, é máis baixo que Hugo Álvarez, joder. Isto é unha tomadura de pelo. No, hombre. Ah, mira, que hai outra O foto. sea, está desbasando na estatura do FIFA o qué? Non sei, eu puxen Damián No, Rodríguez es- estatura. Na Wikipedia sempre sale todo iso. Pois, Eu por aí. pois o FIFA basase na Wikipedia. Es que a men iso de xogar co Celta coas cariñas ben feitas e tal, e logo ter a Damián así no medio campo, a Joel Lago medindo un 85 e tal, ponme dos porvos. Pero o sea, digo eu que na páxina oficial do Celta poñerá as medidas e iso, non? A ver. non sei. Damián Rodríguez. Damián Rodríguez renueva con el club de su vida. No, pero ponme... Ai, mira, aquí está. 22 anos, 1,80, 75 kilos. Pois isto é unha Na tomadura páxina de oficial pelo. do Celta, non? Na páxina do Celta. O sea, que a Wikipedia copia a páxina oficial do Celta, que son uns desgraciados. Estamos dicindo. Isto non pode ser. Isto non está ben. Sí, sí, sí. Sí, sí. 1,80 e 75 kilos, sí, señor. Por favor, si alguén Sí, coñece a pero Damián, nas fotos non que nos diga cuánto mide Damián, por favor. Eso telo, a ver. 21 anos, 1,80, 75 kilos tamén. Tamén, estes son... Espera, Miguel Román, así xa por... Aidú, 1,80, 75 kilos. Miguel Román, sí. Ha ocurrido un error al cargar los datos. Bueno, xa carallo. saben que nos va a morrer. Aí está. Pero bueno, falábamos, por exemplo, canto mide Pablo Durán? A ver. Algo máis, non? Pablo Durán é máis baixinho tamén, 77 e 78 por aí. Un 76 mide e 72 kilos. Pero como vai medir... A ver. Como vai medir Pablo Durán? E Hugo Álvarez un 76-72 kilos, o mismo. Estamos vendo ahora mismo en riguroso directo unha foto na cual Pablo Durán é un pouco máis alto que Damián Rodríguez. E aquí lle marca 5 centímetros menos a Durán que a Damián. Aquí se nos está escapando algo, Mira que manda carallo, que teñamos que esperar 2 meses e pico que gano Igual Celta. medraron desde eso, joder, eu que sei. Pero si, o ano pasado, non me jodas. A ver, é verdad, non se pode quitar. Mira a ver se a Joel Lago en 1,85 aí na páxina do Celta. Porque son as estaturas do FIFA, entón. Joel Lago, Celta. Home, espero que as estaturas do FIFA sean as do Celta e non ao revés. Que o Celta non colla as estaturas do FIFA. Ha ocurrido un error al cargar los datos. Nada, non existe. Están cambiando o 1,85 que Están ahora mismo, están dentro ahora mismo cambiando as cousas. Hai un señor do Celta a esta hora cambiando as estaturas de cada un. A ver se saen aquí. Vamos ya dando para diante isto, que estamos Sí, aquí liando. sí, a verdade é que nos estamos liando, pero eu por os meus huevos que quero ver cuánto mide esta xente. Bueno, en fin. Brian Zaragoza, por certo. Joel Lago, por favor. Non vai nada, aquí non vai nin Brian Zaragoza. Non dá. Isto é unha verbena. Isto non funciona, é un polo cu. Bueno, moi altos todos, moi guapos. E moi guapiño Pablo Durán tamén. Pablo Durán non sabemos cuánto mide, pero eu sei que o Celta non gaña un partido en todo o ano, que Pablo Durán entrou 4 minutos e medio, e que Pablo Durán, despois dunha carreira como a que se pegou, define cunha frialdade, unha tranquilidade e un saber estar dun señor dianteiro centro que moitos parece que lle queren negar. É certo que corre moito, que é moi sacrificado, que todo o que tú queiras, pero que a mí dá a sensación de que Pablo Durán é moito máis que un bicho que corre para diante. Estou cansado de ler, xa entra a burra de Tomiño, xa este tío non vai costar non sei que, xogamos con 10, outra vez Durán, que lle debe Giraldez a Durán. Bueno, pois ao final 3 puntos gracias a Pablo Durán. Eu creo que sabes que pasa? Que eu creo que coas características que ten, si ten que ter moito balón nos pés, pois se lle nota máis as carencias, pero que Pablo a hora de definir, a hora de presionar, a hora de velocidade, a hora de tal, ten moitas cualidades. Sobre todo na presión, é un dos xogadores que presiona e que fai que o equipo recupere antes.
Eu ainda así para algúns partidos sí podría verlo titular, pero a maioría de veces creo que precisamente sale neste partido ideal para el. Cando está un equipo roto, cando deixa algún espacio e cando tal, e Pablo entrando con moita fame, con ese físico, con esas ganas e con tal, penso que pues é un mítico revulsivo que calquer equipo quería ter, vamos. Eu entendo que tamén obviamente Claudio ve para a presión que necesita algún tipo de xogador ou en algunha ocasión necesita especificamente para un xogador en concreto que queira presionar e moitas veces sale de inicio por iso, para dar esa saída, para intentar recuperar en saída de balón e atacar rápidos espacios, pero creo que Pablo donde máis pode rendir e onde máis podemos sacar del, para min, é cando sale xa con un equipo desgastado, porque precisamente o equipo rival costalle máis todo, presionar unha saída de balón cando o equipo rival pois xa está reventado e iso pois xa genera que o Celta pois teña moitas facilidades para atacar os espacios e, bueno, con tíos de calidad como entrando na segunda parte, pois como pode ser un Williot, un Yago, un calquera, pois creas moito máis perigo, claro. Eu, a parte da presión e o que beneficia ao equipo, a presión que fai, polo que di Mario, para recuperar antes o balón, hai algo que a xente quizáis non ve, pero se preguntades aos dianteiros do Celta a quen queren ter al lado sempre, é a Pablo Durán, e non precisamente porque aforre presiona aos compañeiros, o sea, que presione o del e o de outro, non, senón porque Pablo Durán arrastra unha cantidad de defensas, abre unha cantidad de espazos aos Sí, bueno, dianteiros, aos carrileiros e a todo o mundo, porque non para de moverse, non para de correr. Sí. É un rapaz que dá uns apoios en largo moi, a verdade que iso non é moi solucións. de ver, pero a veces precisas dun xogador así para que os demais brillen. E para Pues sí. min, ao igual que para Claudio, coa dianteira a este nivel, Pablo Durán xunto a Borja Iglesias, bueno, e Iago Aspas tamén, pero Iago non pode xogar todo, Pablo Durán e Borja Iglesias para min son ahora mismo intocables. Si Bilio te estivese ao seu mellor nivel, Brian Zaragoza tamén, e igual podemos vivir máis das individualidades que do colectivo, non, pero agora mesmo, o sea, Pablo, eu creo que tivo 0 minutos regalados este ano. O que pasa que hai cousas no fútbol que é moito máis difícil de ver que un regate o que sexa, o sea, o que todos nos gusta ver. Que Pablo Durán cos pés é o pior atacante que temos, sí. Pero para o xogo, para que gañe o Celta, igual é o mellor. Salvando as distancias con Iago, pero igual, e non precisamente polo que fai con balón nos pés, senón polo que fai sen o balón. E iso é moi importante tamén. Sí, estou de acordo, entendo, pero quizáis, por iso digo tamén que ás veces digo, el, por tema de espacios, por tema de sair a presionar e ter todo máis tal, quer dicir, que penso que pode aportar máis nas segundas partes. Eu entendo que tamén nas primeiras moitas veces Claudio saca porque desgasta moito os rivais, moitísimo, desgastos moitísimo. Entonces eu entendo que o saque moitas veces así, pero por iso digo que creo que Pablo saindo do banquillo para min é un arma descomunal, para min. Sí, dependendo de como planifiques o partido, sí, ademais se alguén ten a oportunidade de ver o partido contra o Girona repetido, o sea, a importancia de Pablo neste Celta justamente nese partido é brutal, porque pasamos de estar embotellando ao Girona na súa área, que cando sae Pablo no minuto 60 ou algo así, que o trocan, o Girona empieza a tocar no seu campo e durmendo o partido, pero estiveron como 15 ou 20 minutos durmendo o partido e tendo a posesión que non tiveron en toda a primeira parte. Entón, o fútbol non é solo ser Ronaldinho con balón nos pés, o sea, hai moitas máis variantes e moitas máis cousas que sí, pero dá a sensación de que é moi fácil pegar ya a Durán.
todos os anos a afición do Celta creo que é un pouco insusta con determinados xogadores e este ano Sí, pero non con Pablo Durán. está Non con Durán. facendo Podes, a afición do Celta, eu estou acostumado a vela moi crítica con Brais Méndez. Porque fai 4 regates, pero non corre detrás dun balón para evitar un saque de banda. Pero Pablo Durán é un pouco o contrario. depende. Pois E con eu Kevin quero un Pablo Vázquez Durán sempre no meu equipo, sempre. Sempre. con Pa Kevin min. Vázquez, sabes o que te pode dar, ten un salario baixo, leva toda a vida no Celta e tal, pero se non hai que a quen darle, pois a Kevin ou a Iván Villar, que a mínima cagada que tensa se está mirando con lupa e tal. Por iso digo que nos caracterizamos e oxalá troque pronto a cousa en sempre estar detrás de un, e faga o que faga, non sei, este ano tocoulle a Pablo Durán, porque para min, pois xa te digo, Ollo, insustísimo, barbaridades que tiven que ler de Pablo Durán. Cando non esquezamos que se sacamos 7, 10, 12 puntos o ano pasado entre xaneiro e febreiro, era porque se non marcaba Pablo Durán no Celta non marcaba ninguén. Gol contra sí, é Real. verdad. Isto é verdad, isto é Doblete. verdad. Ollo que estou vendo por aí unha camisa así vaquera, ocórreseme preguntar aí como preguntarían os enemigos, eres tú John Wayne? Non son John Wayne, son Antón Wayne, aquí en directo dende Jackson. Sí, bueno, hoxe tocaba La elegante. vaqueira, porque xa comeza a ir un pouco de frío por aquí, entón teño que levar algo por debaixo, a camisa vaqueira por enriba, que, bueno, estando en Tennessee, pois a camisa vaqueira non está fora de lugar, non? Antón, perdona que che pregunte, pero digo, o clima, quer decir, aí tedes estación así parecido a Galicia de inverno onde fai algo máis frío, calor ou tal, ou é máis estable a nivel... No, hai moitos contrastes. Un verán moi quente e despois un inverno no que chega a nevar pois algúns días do ano. Moi pouco, por desgraza, moi pouco outono, que é a miña estación favorita. E por desgraza, pois non hai tanto outono nin tanta primavera, pero sí un inverno bastante frío, mesmo con neve, moita choiva tamén. É un verán, bueno, de 40 e tantos grados que bueno, é terrible. Ourense, básicamente. Un pouco Ourense, sí. Que te deixa máis frío, Tennessee aí polo inverno ou a primeira parte do Celta? Bueno, a primeira parte do Celta foi terrible. Bueno, xa tocaba Cuidado con Alex, gañase un partido sen merecer, non? Porque xa decimos moitas veces que estos merecementos no fútbol non importa, hai moita xente que di que o Celta merecía máis puntos dos que tiña tal e cual, pois onte gañou sen merecer, dende o meu punto de vista. Pero hai que aplaudir porque así o fútbol e o Celta, bueno, este tipo de partidos, ademais, eu penso que pois de 10 que xoga o Celta gañaría un, e foi precisamente Eu dixen o 15. de onte no Sadar, Eu non? dixen 15. Pero a Ou pregunta 15, bueno, sí, a pregunta, máis ou Antón, menos, non? a pregunta, Antón, é: tú, despois da vitoria do Celta, estás feliz? Sí, estou feliz polos Bravo, puntos, porque bravo. había que sair de aí Bravo. abaixo, e sobre todo eu penso tamén porque hai xogadores que precisaban esta inxección de moral, non? Jutgla, por exemplo, Bereidou, outra vez na defensa, eu aprobo a Eidou, sen ninguna dúbida, ten un mérito impresionante que xogase ese partido, non? Pero realmente... O 66% de momento aproban a Eidou, 41 votos. Pode seguir a xente votando no chat. Sigue, Antón, perdón. Pero o que sí podo dicir é que no descanso eu estaba bastante anoxado co equipo, non? Porque a primeira metade a mí pareceu moi malísima. En xeral o partido non foi bo do Celta. Pero ás veces pasan estas cousas no fútbol, que metes as tres que tes e acabas gañando un partido que por diferentes cuestións e situacións chave, o penalti de Budimir, etcétera, pois as cousas póñense de cara, non? Entón, eu estou contento, non co xogo, evidentemente, non mesmo coa imaxe do equipo, pero sigo a primeira vitoria porque tiña que chegar nalgún momento e además chegou con dobrete de Jutgla, chegou con Iago Aspas que segue a ter esa visión de xogo con escalpelo e bueno, pois o resultado é moi positivo, o xogo dende logo non o foi e penso que hai aínda moitísimo que traballar para que o Celta, ademais de gañar, xogue ben.
porque, dende logo, ata ese 2-2, para min o Celta fixo un partido penoso. Pois estás bastante de acordo, máis ou menos, co que fomos comentando hasta agora. Estamos falando de Pablo Durán, falamos xa de Ferran Jutglà, por quedarnos co positivo, que non foi o xogo seguramente, sino máis as individualidades que poden ser reforzadas deste partido. Unha, indudablemente, porque de 0 a 2, 3 está Josef Aidú, lógicamente. Aguantar, simplemente o feito de aguantar 98 minutos con certa exixencia física, que creo que podemos destacarlle tamén, creo que unha grandísima noticia para o propio Aidú e tamén para o Celta, por menos baixo o meu punto de vista. E despois o tema de Ferran Jutglà e de Pablo Durán. Levamos aquí 1 hora e 45 dando a matraca, Antón. Estos dous, Sí, bueno, houbo eu que aparezo ao separalos final ao principio, porque Mario non estaba contento. E Alex decía que, por favor, que tiña que sorrir Mario un pouco máis. Menos mal que ven Antón. Igual que decía Alex que Pablo Durán é un xogador que ten que xogar para que luzcan os seus compañeiros, nós levamos aquí 1 hora e 45 para que ora luzca Antón con esa camisa, que é o que debería verdadeiramente todos os telespectadores. Iso que puxo un sorriso nos beizos de Mario, non? A camisa vaqueira, porque eu vexo a Mario moi de cowboy. Gustalle moito a cuestión de cowboy, ou non? Sí. Bueno, vai ligado tamén aos meus gustos musicais e todo, entonces, pues bueno, todo este claro. rollo. Bueno, hai que ver o positivo porque o positivo é a vitoria. Evidentemente Sí. era preciso, non? Penso que a imaxe non foi boa, pero sacar eses puntos pois veñen moi ben, sobre todo porque, claro, unha derrota deixaba o Celta outra vez con eses 7 puntos, outro empate pois sería outro empate máis. E a min o descanso dábame a sensación de que o Celta non ia nin sequera empatar o partido. E xa ves, o fútbol deixate estas sorpresas de que os partidos pois son ás veces pois como montañas rusas e o Celta pescou pois nesa situación, non? Eu por eso agradezco que cada vez que propoña facer un directo vos abracedes esa proposta, porque desde logo non é doado chegar aquí e falar do puñetero loquero que temos por equipo, que de repente aparece aí dun 11, gañamos un partido en Pamplona sin tocar o balón, mete un doblete Ferran Jutglà cando pues, estábamos aquí dicindo que non metía un puto gol o arcoiris. Bueno, ao final, oye, parecía mentira, pero o primeiro gol de Ferran Jutglà e a primeira titularidade de Josef Aidú chegaron contra a selección de Ourense e eso cambiou o estado de ánimo do Celta. Así que, amigos, creo que estamos ante un... Bueno, cada un que o faga mirar. Paudo gañando aquí no va. ¡Bravo! Ahí está, eso que quería oír. Sí, señor. Vamos ahí. Sí, señor. Fuche a ver ese partido, Alex? Non tuve a sorte. No. Vaya por Dios. Sabes quen si foi? Gastón Celerino. Grande Gastón Celerino. Sí. Que fenómeno. Bueno, pois nesas andamos. Non sei se deberíamos aproveitar os MVPs e os pufos para facer unha valoración final deste partido, aproveitando que destacamos de cada futbolista. Creo que é un partido de claros e oscuros. Hoxe non sei hasta que punto poderá haber problema para elexir 2 MVPs e 2 pufos. Deixo, por favor, que a xente do chat pense un momentiño e posteriormente nos escriba os 2 xogadores máis destacados para ben do Celta e outros 2 para mal. No que damos entrada a un Antón García Fernández que espero que se explaye cas súas eleccións. 2 MVPs. Bueno, cheguei tarde porque se me complicaron un pouco as cousas nunha xuntanza que tiña na universidade e despois tiña que voltar a casa. Cando finalmente chego, pois entrei, estive a escoitar un pouco cando estabades aí a falar do árbitro e tal e cual. Bueno. Despois tive unha chamada que tiña que facer e xa cando xa rematei con todo antes de preparar a cea, aquí estou para falar con Bosco, que sempre é un placer. 2 MVPs, pois eu penso que evidentemente eu vou poñer os 2 que marcaron os goles. Por suposto Jutglà, porque ese primeiro gol rivaliza co gol de Iago Aspas fronte ao Niza,
como un dos mellores goles do Celta no que vai de tempada, non? Entón, Jutgla, que tiña esa presión de non marcar, que ás veces eu o vía un pouco perdido polo terreo de xogo, aunque facía moitísimo traballo, porque é un xogador que traballa moito, que está implicado, pero faltáballe ese gol, e non só marcou un gol, senón que marcou dous, e un deles un golazo Sí, señor. absolutamente impresionante. Eu vi en redes sociais que había xente que dicía que o porteiro podía ter feito máis. No. Imposible, absolutamente Olvídate. imposible, porque escondeu o disparo ata o último minuto, último segundo, non había A opción. comba vai por realmente. fora, E pegoulle exactamente como había que pegarlle para marcalo, porque senón se lle golazo. pegaba de outro xeito non o marcaba. Foi un verdadeiro golazo impresionante e agardo que sexa pois o pistoletazo de saída para máis goles de Jutgla, como ese difícil, porque ese foi magnífico, pero que entre a punto cos goles. Xa se sabe que cando hai xogadores Crees que o será, que Antón? están... Pois non sei, tampouco vexo a Jutgla como un xogador moi de ser goleador, non? Pero bueno, penso que pode coller moita confianza, porque xa se viu no partido que mesmo tentou outras ocasións, ás veces sendo un pouco egoísta, sen pasar o balón cando tiña que pasalo, pero claro, despois de marcar ese gol e de marcar un segundo, pois estás tan cheo de confianza, ¿no? Que case botarse a difícil. chorar, ollo, que creo que o tema goleador non debe ser un tema menor para Ferran Jutgla. Sí, penso que estaba mesmo emocionado tras marcar ese gol. Pero bueno, non é para menos, porque foi un golazo, e o primeiro que marca co equipo en competición, non? Entón, bueno, Jutgla por razóns obvias, e eu, claro, está Borja, que sempre traballa, que é importantísimo, que dá ese pase para o gol, está Iago Aspas, que sae e revoluciona todo, pois facendo fronte aos asubíos, que a min parecenme vergoñentos, realmente. Ti vas a un campo de fútbol, e non digo por Osasuna en particular, digo por calquera. Calquera vai a un campo de fútbol para asubiar o rival. Bueno, iso non ten sentido, iso non se fai mesmo nin co Deportivo da Coruña, realmente. Eu non comprendo iso. Bueno. E a xente vai o fai, e Iago Aspas, pois... Se le ocurre volver por aquí. ¿Cómo? Que eu aí non estou con Antón, que si Lucas Pérez volve por Balaidos, por exemplo... Bueno, vale. Pero quero dicir que eu non vou a un estadio pensando en facer iso. Despois se ocorre, pero eu non estou en principio de acordo con esa idea, non? Eu non lembro ter asubiado mesmo a un rival, por moito que me caíse mal. E mira que, por exemplo, hai xogadores que me caen mal, non? Como por exemplo, Vinicius. Pero nin sequera a Vinicius eu un árbitro dese xeito. Pois eu sí. Asubiaríades a un árbitro? Non por equivocarse... Bueno, Antón, fala, que non falaste nada. Eu non asubiría a un árbitro por equivocarse, como di Alex. Estou de acordo. Eu asubiría a un árbitro ou a calquera outra persoa se eu sinto que con malicia está a facer algunha cousa, non? Pero eu tento non asubiar, realmente, nin os xogadores propios, nin os xogadores alleos, nin os árbitros, nin nada diso. E a Mr. Asubío? Doeme moito ver que eu asubiaría a Mr. Asubío. Bueno, Mr. Asubío é un sinvergüenza. Eu estou en total desacordo coa súa visión sobre ese penalti. É verdad, que dixo que era penalti da Irú. Xa yo dixen en redes sociais, porque realmente realmente encontrar a Asubío, eu tamén estou en desacordo con ese penalti. Bueno, aquí dixemos antes que non nos parecía penalti a ningún de nós. Pero bueno, é a opinión do señor Asubío, e el pois pensa iso, non? Eu entrevistei na miña canle hai tempo, é un tipo que me cae ben, e despois estou en desacordo con cousas que di, como por exemplo que o penalti de Edu foi penalti, cando, sen dúbida, para min non foi penalti, e non entendo como o VAR pois non entra e tal. Pero xa falastes disto. E o segundo MVP para min é Pablo Durán. Pablo Durán, que fai realmente baixo presión, porque non é fácil facer iso nese intro do partido, unha definición absolutamente perfecta despois dese pase de Iago Aspas. Xa digo que podería poñer a Iago, podería poñer a Borja, porque Borja traballa sempre, é sempre importantísimo, e para mí é intocable de Elliot Ness totalmente,
neste equipo, Borja. Pero vou poñer a Pablo Durán porque vexo moitas críticas en moito sentido inxustas a Pablo Durán, como tamén penso que son inxustas as que se lle botan en riba a Fran Beltrán, porque falabades antes de que hai sempre algún xogador que se lle critica moito por parte do celtismo e de xeito inxusto. Eu penso que Beltrán tamén é un deses, pero neste caso Pablo Durán MVP tamén, dende o meu punto de vista, porque marcou o gol cunha definición perfecta, no momento perfecto, é un xogador que non merece, eu penso, esas críticas tan duras que recibe ás veces. Bueno, decir que para min onte, tamén o falaba Alex, para min onte Fran Beltrán nese medio campo tería moito que decir co partido que tal e como foi, para min. Sí, tamén estou de acordo. Nunca o saberemos, unha mágoa. MVPs, Mario. Pois bueno, o primeiro MVP, obviamente a Ferran Jutgla, porque creo que 2 goles non é moco de pavo nesta liga, máis como está o Celta. O primeiro deles espectacular. Aparte que me alegro moitísimo porque a verdade é que todo o traballo que leva desde o principio de tempada, balóns que non lle entraron por centímetros, a parada aquela de Gazzaniga que lle saca un balón que eso era gol en calquer sitio menos ali. Alégrome moitísimo porque a verdade é que Ferran e loita. As declaracións despois do partido encantáronme porque excelentes. Fala raro, tamén a fala seguir raro, humilde, parece a como seguir escocés. traballando. Pero Pablo, fala raro porque para Ferran Jutgla o catalán é a súa lingua Claro. materna. Sí. Eu teño amigos cataláns, o meu bo amigo Gerard Capdevila, por exemplo, que cando el, bueno, máis catalán que Gerard Capdevila, case é imposible como nome, Sí, non? verdad. Sí, Pois Gerard é un amigo Capdevila, meu que realmente el fala en catalán o 150% do día. E despois fala en castelán, pois comigo e con xente coa que non vai falar catalán. E tamén ten esa especie de sotaque, ese acento que se meña un pouco diferente, pero eu penso que é simplemente por telo catalán como lingua totalmente materna. de acordo. Pero gustoume moito esas declaracións, facendo un chamamento a seguir. Apunte de Bretiño, non falou español na vida. Que sorte. Boa razón, aí Bretiño, estou con ele ao 100%. Decía, Mario. Bueno, o tema é que despois fixo como un chamamento a seguir traballando e a traballar con humildade, que non se lle suba nai de nada a cabeza que non leva nada, nin... Porque, decir, a verdade é que como resultados xa levamos como 4 partidos aí sumando sempre. O sea, sen un empate de victoria, pero quer decir, sin perder xa levamos como 4 partidos, 5, non? Mais ou menos. Xa non sei ahora mismo que... Sí, 5, Elche foi o último, non? Elche. Pero que está ben, bueno, pues nada, seguir traballando iso. E a min gustoume moito as declaracións porque parece como un pouco aliviado, pero centrado, sabes, moi centrado en seguir traballando, en seguir humildes, en seguir aí e tal. Sí, Gustoume moito iso. E mesmo apuntou que o Celta tampouco xogara un gran partido. Exacto. Pero tamén, claro, apuntou pois o mismo que decimos, que non xogou un gran partido, pero que noutros partidos que sí que merecían non se levaron os 3 puntos, e oye, que o fútbol é así, bueno, pois é o que hai. Está claro. E outro MVP para min para Iago Aspas, porque entra e revoluciona todo. Se saca un pase milimétrico ali para Pablo. Non quero desmerecer a Pablo, que me fastida tamén polas críticas e comentarios que leva, porque a verdade é que o que digo, Pablo en segundas partes para min é unha arma descomunal, pero que, joder, Iago está nun momento ahora mismo que cada vez que sale sempre busca algo que marca as diferencias. E simplemente esa xogada, como conduce e espera perfectamente hasta que pode filtrar ben o balón, que pareceme unha lección increíble, porque aparte como vais a recibir, como vai levando a espera hasta que Pablo, sabendo que están arrastrando os compañeiros, o xogador de banda descolgado e Pablo entra espectacular. O sea, quer decir, unha lectura que marca tantas diferencias que nos vamos a acordar tanto de Iago cando non este. E iso estamos falando del probablemente, non sei se no último ano da súa carreira ou non tal, pero que ten casi 40 anos. Ten casi 40 anos e os recitales que está dando non son nin medio normales. Pero, a visión de xogo é privilexiada, sen dúbida. Esos dous son os meus MVPs. É ver o que ninguén máis ve, porque realmente foi unha sorpresa prácticamente para todo o estadio, xa non simplemente pros xogadores do Osasuna.
Alex? Eu, como non podía ser de outra maneira, Edu? Ferran Jutgla, Ah. que o merece máis que ninguén. E logo eu creo que Iago Aspas podería ser, está ben tirado, Pablo Durán podería ser, está ben tirado, Radu tamén podería entrar Eu aí. Rado non vexo tanto. Pero- Fixo bo Pero fixo partido, unha parada pero importantísima non, aí, non como, por exemplo, Pero a non xornada, outro. a xornada pasada para min sería indiscutible, non? Algo así. Ujú. Sí, pero a ver, dentro do mal partido do Celta, Sí, sí, sí. o MVP desta semana non Sí. está ao nivel do... Pero eu non me podo quedar con outro que non sea este. Xa Algo sabía. non- Xa Eu sabía. estou en totalmente desacordo. Pero eu sigo dicindo Espera que faltan os canto pufos de Mario. año Budimir no partido. É Budimir. O sea, que non é o delante. A min dame a Budimir o ano que ven, que e non gañou ninguno. Obviamente é moi difícil destacar nunha defensa no que Marcos está mal defensivamente, Manu está mal defensivamente, Ristich está mal defensivamente, pero el, ao xogador que tiña que secar, o secou. Convido a calqueira que vesa o partido e que solo se fixe nos duelos de Eidú contra Budimir. Eu creo que non é porque teña un cariño especial a Eidú, que o teño, pero Eu tamén o teño teño. a Pablo Durán, que o merece pola leira que levou este ano, merece ser dos MVPs e tal, pero eu sinceramente creo que Eidú, que o partido foi moito máis exixente en defensa que en ataque. Eu creo que para mí Eidú tamén merece estar polo menos aí na pelesa. Pregúntanche. Estou de acordo. Non só porque leve un ano sen xogar, que tampouco, senón vendo só o partido, igual o que parecía que levaba un ano sin xogar era outro, Tamén neste programa, A ver. pois al final tamén, porque a xente ten moito cariño tal, pero eu o sigo dicendo. Temos que falar nalgún programa tranquiliños, 10 minutiños do señor Marcos Alonso. Eu comezo a estar preocupado Perdoa, porque Alex. unha peza fundamental. Alex, perdoa, estánche preguntando polo chat, Manuel Ramos estáche preguntando, Alex, ¿cuántas veces te expulsaron? Di la verdad. Están preguntándoche pola túa vida futbolística. Que cantas veces te expulsaron a ti na túa carreira? Como adestrador ou como xogador? No, como xogador, diremos, claro, supoño. Eu teño que decir que como adestrador ninguna, porque adestro... Por non che deu tempo. Porque, a ver, non, porque adestro menos, eu creo que hai que dar exemplo, non? Eu non creo eu vivo o fútbol moi diferente como adestrador que como Xa, como xogador eras moito máis intenso, non? Non sei se cando adestre adultos non sei que poda pasar, pero un síntome como pai. Un momento, un inciso. Foto de perfil de Alex. Pero iso, a ver, Berrando e coa vena aquí. Pero mira vena, notando mira esa vena, mira vena, Ui, qué ui, barbaridad. Quita. Qué O sea, barbaridad. eso ¿Quién é será de o pobre enfado, neno? Alex. ¿Quién será Eso o é de pobre enfado, neno? eu son un adestrador moi exixente, que non lle gusta nada os vagos, que non lle gusta nada que non fagan o que lles mando a hacer, pero cos árbitros non, porque eu creo que hai que coa grada e tal, eu creo que nos partidos infantís hai moito desquiciado, Sin tanto duda. na grada de pais Home, como tal, e os árbitros, Sin al dúbida. final, os árbitros que arbitran esas categorías, Que son moitos, non todos, pero moitos son menores de edad, así que eu non vou poñerme de tal maneira con eles. Al final, meus xogadores me coñecen, saben que no campo soy exixente dunha maneira, pero non poden tomalo igual. Pero como xogador sí que he de decir que, a pesar de ser destos xogadores talentosos, media Opa. puntitas, dianteiro, extremo e tal, eu máis de 10 expulsións seguramente levei. Y ahora que a camiseta de Aidú, E sin seguramente. Media Era punta. era moi como Aspas, no carácter e tal. Hostia. Pouco. Pero igual estou un pouco por enriba del, pero aparte diso, a min cando buscabanme un poquito, pois
pois era de facerme un Starfel tamén de vez en cando. Sí, a ver, expulsar como xogador, sí. Era xoven, pois iso, pois. Ollo, Beretiño comenta tamén aquí polo chat de Twitch, en plan, eu xoguei 14 anos o balonmán en moitos niveis e 0 expulsións. O sea, Pois Sí. moi ben. xogo limpo este Beretiño. Literalmente Iniesta, Beretiño. Aí está, tío. O Iniesta Vaya, no balonmán. sí, sí. O balonmán que, por certo, é un dos meus deportes favoritos. Meu pai xogou balonmán nos anos Pois- 70 a alto nivel e para min o balonmán é un dos deportes máis espectaculares do mundo. Pois a min o balonmán No, pareceme un deporte guarrísimo, porque a merda esa da pega, que se mete o balón, que nin roda, Bueno, que iso é outra cousa. enches todo de merda, pero a quen se lle ocurriría porlle pegamento a unha pelota, tío? Que barbaridade, que guarrada, mancho. Para non perder, claro, para poder pasala ben, non? Pero despois Para non perder faz control. bueno, pois eso será a túa destreza, non pegamento. Pero tú imagínate botarlle pegamento a rado nos guantes. Pero como se pode ser tan sinvergüenza nun deporte como para porlle pegamento ao balón, tío? É que é impresionante, a mí parece impresionante. Despois mandan estas cousas así con efecto, empeza a rodar o balón e aos 2 segundos xa queda clavado o balón no suelo, como non vai quedar clavado? Eso despois que o limpie, anda por riba. Que non. Eu non paso polo aro do balonmán. Sinto moito polo teu pai. Comigo A non min gustaba contedes. moito o balonmán, sempre Ese sempre barco foi non así. contedes. Bueno, a ver, os meus MVPs agora xa perdeu toda a forza. Iba a decir Jutgla e Durán. Os seus que meteron os goles, menuda ciencia, menudo crack o que opina e tal e cual. Pero creo que é un partido de reivindicación total e absoluta de Ferran Jutgla en primeiro grado e de Pablo Durán en segundo grado, que volve a meter gol e non é un gol de correr como polo sin cabeza detrás de defensas, que como presiona Durán, como corre, xa está, e non vale para outra cousa, non. Pareceme un bo gol dun bo dianteiro que tamén sabe ler que cando entra Iago Aspas, como moitos dos seus compañeros, pois os xogadores do Celta móvense diferente tamén, porque saben que cando lle chega o balón a este tipo de xogadores poden dibuixarse outras historias. En ese aspecto, pois mira, esa sociedade con Iago Aspas que lle dá a primeira vitoria ao Celta, pois bueno, tiramos de oficio para gañar este partido, pero tamén tiramos de talento, así que eu personalmente, Mario non sei, estou feliz. Pufos. Ao final sorriu Mario coa broma, ves? Hai que leválo por o lado contrario. Antón, os pufos, por favor. Para min están na defensa, porque a defensa do Celta é un Hoxe non hai moita horror. ciencia. Entón, bueno, pois non, eu penso que tampouco descubro nada cos meus pufos. Claro, o penalti, pois o primeiro penalti, que para min é clarísimo, pois é o primeiro pufo, Manu. E o segundo pufo, pois Marcos Alonso, que está moi mal neste partido. Para min non me gustou absolutamente nada Marcos Alonso, fora de lugar, superábano con moita facilidade. E bueno, tendo en conta como estaba a defensa do Celta, pois un xogador que levaba moitísimo tempo sen xogar e que tivo tantos problemas e tal e cual, acabou sendo o mellor defensa do Celta, que foi Eidú, non? Por tanto, estou moi de acordo con Alex, que podería ser tamén un posible MVP. Pois eu poño eses dous da defensa, porque ademais a min a defensa do Celta preocupame moitísimo. As marcas a 1 metro, os remates prácticamente cada vez que hai centros. Bueno, pois singularizo nestes dous xogadores, Manu e Marcos Alonso, que non me gustou nada neste partido. Por incidir en Marcos Alonso, eu creo que o reflexo de como está últimamente foi ese saque de puerta de Radu que saca e non está ni mirando o balón. Cando iso Sí. se aprende en Belsamí, nunca podes, o sea, aínda que o balón este parado, nunca podes perder o contacto visual co balón. E como é iso de que en un saque de porta estás falando con Ristich yendo, o sea, non sei. Anda por riba con Ristis. Que carallo terá Ristis que decirche na mitad dun partido? Que barbaridade. Toda razón. Pois axustes tácticos ou así, o sea, cousas normais, pero a ver, non podes falar estar sen mirar o balón cando o porteiro vai sacar de porta, o sea, non pode ser. O sea, que enterouse de que pasaba o balón cando xa o tiña nos pés, o sea, non sei.
Bueno, Sí, estou de acordo. os teus pufos, Alex, xa que andamos... Hai traballo aquí, hai hostia, traballo. atención. Aquí hai, se para os MVPs hai 4 ou 5 candidatos, para os pufos hai 27. Me cago Hasta, en- hasta os diareiros, creo Hasta recordar. hablado Budel, que estaba aí. Hasta que pasaba hablado por aí. Budel, va. Non, pero a ver, Manu creo que obvio de que non tivo o seu partido, pero es que Ristich, es que o segundo, es que, sí, porque Marcos Alonso merece, pero Ristich tamén. E Sí, hubo sí, tamén. unha nota discordante, pero se estou poñendo a Edu nos MVPs porque Budimir non gañou un duelo, teño que ser consecuente e poñer nos pufos a Borja porque non gañou un duelo a Catena. Hostia. É dicir, si que era asistencia do primeiro gol, pero para min Borja traballou moitísimo, o sea, a actitude non teño nada que decir, pero a ver, tamén é un rapaz, un home, o que quera que le llame, de 33, 34 anos, xogou os Sobes un partido duro físicamente, está xogándonos a dar contra Boyomo, contra Catena, é moi difícil. Eu creo que non pasa nada por poñerlo, pero eu creo que, o sea, Borja non gañou o balón da asistencia e logo no partido non rascou bola, o sea, fai moito tempo que non vexo a un central tan superior a Borja como Catena neste partido. Entón, entre Marcos, Ristich e Borja, pois o que máis rabia. Damián, que non tocou o balón, nin Marín, es que... Diun. Que quero titular. MVP Aidu, Pufo Borja. Venga, Borja Iglesias, pufo. Ahí está, fantástico. Mario Seijas, adiante, por favor. Bueno, o primeiro pufo, moi a dos meus Alex. pesares, porque é un xogador que me gusta moito, é para Manu Sánchez, Hostia, Manu para Sánchez. Manu Fernández. Manu Sánchez xa non Cuidado está aquí, para a pero próxima bueno. xornada, Manu Sánchez. Manu Fernández que bueno, que a verdade é que sí que tivo un partido xa non solo polo penalti, pero bueno, non estivo fino, bueno, pues o primeiro partido que lle vexo malo, un lapsus aí, pero estou convencidísimo de que sí que vai a seguir dando rendemento e reafírmome en que foi a mellor incorporación que podemos facer con respecto a baixa de Jailson, o sea, porque Sí, hombre. perfecto. E outro pufo pois é para Aidú. A min parece unha temeridade como vai aí ao suelo, como fai o... A ver, que para mí non é penal, pero eso... E por moitos duelos que ganase individualmente porque estivese aí de tal, pois creo que estivo moitas veces descolocado, creo que co balón era un menos, incluso perdeu balos que puideron acabar en gol, que o fixo bastante mal e, bueno, pois para meu ver, a verdade é que foron os dous peores. E iso, Pois a mí pareceume o mellor da defensa, Edu, realmente. A min parece o meu mellor defensa Marcos, que lle de chupufos, que mira. Que tampouco é moito Pues- decir, ollo. Pois Pero intercambiamos. o que pasa é que claro, é dicir, o mellor da defensa coa defensa de onte non dice moito No, tampouco. claro. No, claro. Porque a verdade é que a Iso- defensa deu iso puta sí. risa. O que Iso quero sí. decir é que en plan, sí que é verdade que estou de acordo, para min sí que hai debate, e creo que sí que hai que empezar a abrir o melón de Marcos Alonso. Creo que está a un nivel moi baixo e creo que sí que hai que empezar a mirar a ver que E pasa. cual é aí. a solución? E o tema porque digo, joder, se vai dar este rendemento coa ficha que ten, e esa renovación que queren facer, pois eu non sei, pero aí hai moita pasta invertida nesa ficha. Vou a añadir algo, que hai un xogador que a min me gusta especialmente para suplir, que acaba para o ano contrato e para suplir o Marcos Alonso, e dese perfil que pode xogar lateral central, que é, por exemplo, Mika Mármol, que está na segunda división con Las Palmas aí, acaba contrato, é un Diñeiro. xogador que vai acaba pedir- contrato, que tal, é un buen que vai xogador, pedir Parné un tamén. gran xogador, porque quer dicir, é rápido, saca moi ben o balón, é un perfil que se llevaría perfecto. E outra das cousas que quero decir que tamén hai que abrir melón e debatir xa, decir, Ristich, eu para min é que se encima de que estás lesionado a maioría do tempo que estás aquí xogando e despois saes e faz partidos deste tipo, pois tamén é outra das cousas que hai que tal, e ahora mismo sin contrato, o sea que eu a Ristich se me ven mañá unha oferta o vendo xa, e sin contrato para xogar hai nomes como Renan Lodi, ou ahora mismo sin ningún tipo de contrato para xogar, Renan Lodi, que é un xogador, ou Sergio Reguilón,
que tamén tal. Bueno, sí, pero cobrarán, a ver, Renan Lodi sí, porque acabou o contrato ahora mesmo e ven da Liga, non sei se de Arabia, de Qatar ou por aí, Por e aí sí que aí andaba, sí. obviamente cobrou moitos cartos, pero bueno, Sergio Reguilón, por moito que queira tal, xa leva tempo sin tal, non deu un bon rendemento onde estaba, non sei eu, Pero bueno, serían unhas, quer dicir, se esos xogadores non dan un rendemento acorde ao Celta, aparte que creo que son dous xogadores precisamente que no carril esquerdo saben atacar e defender ben, estiveron en equipos importantes e que para Europa ou para Europa a nivel de ya serían xogadores que podrían vir moi ben. Eu quero decir algo antes de que se apague o móvil, que teño 1% de batería e Ai, mentras vou Dios. polo cargador e tal non dá tempo. Quero exixir ao moderador, o sea, ao mandamás Bien. deste programa que exixa Antón. a Mario Seijas que diga a verdade. Mario Seijas puso de pufo a Edu para vengarse do meu pufo a Borja No, no. Iglesias. No. Para vengarse. Para nada, para Mario nada. Dixen Seijas ao principio é do racista. programa, estando ti que os dous que me pareceran peores foran Manu Fernández e Edu. E dixen ao principio, Vale, Estando no, ti xa, broma, broma. Estando Eu ti. estas guerras personales en pleno programa. Que Pablo dixo, a min tamén, dixo. Sí, sí, pero a mí me pero ahora parece cala unha- como unha puta, sabes? Ahora está caladiño aí Eu para estou non aquí. chupar. Porque senón igual chupa, sabes? Eu estou aquí disfrutando. Eu nada, eu viñen hoxe ao parque acuático, mancho. O raro é que non estés metendo cizaña, que tú eres máis putilla que Dios. Pero bueno. Bueno, en fin. Oye, pois eu Ai, mira, os pufos iba yo dar a Manu Fernández e a outro que persoalmente, que se me entenda. Extrafutbolísticamente caeme moi ben, que é Damián, que creo que non lle favoreceu o partido, nin fixo que o partido lle favorecera. E voume quedar con esos dous, sinceramente. Agora ben, o partido de Edu Menudo pareceme cagón. un partido dun central de primeira Menudo división cagón. malo. Xa está. Dixo, a min pareceron os dous peores tal ao principio e tal, e agora para non tal. Os dous peores da defensa, joder. Eu poño de pufo da temporada a Hugo Álvarez tamén. Bueno, pois Pero de temporada entera, Pues entera, tú espera que acabe ese 1% que vamos a empezar aquí a pegar pasos del siniestro. A Josefa Edu. Bueno, que Brian tamén tivo un partido malo. Cuidado con Brian, é verdad. Cuidado con Brian. Esquecidme. Non me acordei eu de Brian, Bueno, eu que sei. É un tipo especial. O que pasa é que non sei cando vai empezar a arrancar. Porque parece que arrancaba aí ese partido con Iza. E mira que lle puxeron un bicho a tapalo. Pero outra vez nada de nada. Dame a sensación de que fai a guerra pola súa conta constantemente. Que seguramente necesite facer a guerra pola súa conta para lucir e para romper un pouco esa barrera. Pero, amigos, vai chegar o Samaín, Antón xa ten as calabazas na porta da casa e seguimos esperando por Brian Zaragoza. Entón, pois, bueno, esperemos que non nos chegue o Christmas Day tamén e estas historias e sigamos esperando. Pouco máis que decir. Vamos ler que nos dixo o noso querido público, por suposto, porque eu lía por aquí bastantes coincidencias con o noso criterio en cuanto a MVPs e a pufos. Vexo por aquí Ferran Erradu, comentaba Martín Alonso os MVPs, tamén decían Durán e Yudglá Manuel Ramos, Ferran, Yudglá, Erradu para Jaime Soto, MVP no solo por los goles, sino porque son dos luchadores que se les podría salir una de las cosas, pero siempre están ahí. Fala Manuel Ramos sobre Durán e Yudglá, efectivamente. Pufos, Manu e Pepiño, Jaime Soto. Cuidado que pode ter máis que palabras con o señor Alex. Que máis leo por aquí? Dos pufos para Manuel Ramos, Manu e Ristich. Edu lo salvó por su situación, pero ... Los pufos son Manu e Mijailo. Bueno, en xeral máis ou menos podemos andar na mesma liña co que dixemos coa xente do querido e agraciado chat. Suben chapela porriño Octavio, Teucro Novas. Teño todo roto. Bueno, xa non sei que día xente. Mañá 7 da mañá entrando pola porta do traballo, pasado o mesmo e pola noite victoria flagrante da Unión Deportiva Ourense fronte ao Pontevedra para avanzar na Copa do Rei. Vense unha semana intensa, pero a cousa vese mellor, amigos e amigas, non para todos, si gaña o Celta.
Así que eu estou contento de que gañe o Celta e estou contento de volver xuntarnos aquí para falar por fin dunha victoria que creo que tamén nos tocaba a nós, porque estou xa de falar de empates, de medianías, de, bueno, non sei se decir pufo, MVP, pois tampouco hai un claro. Bueno, pois esta vez un par de desgraciados, un par de cracks, 3 puntos, ben, gústame, son os directos que me gustan, tamén espero que lle gustaran a xente, aínda que a esta hora da noite, Que deixen likes. Que Inda- deixen likes. Inda hai aquí 51 ninis que mañá non traballarán e solo 44 likes. Bueno, solo, a ver, está ben. Non sei que lle parece a Alex 44 likes. Postos a criticar. Ahora vou dar o 45 que eu son Que ainda non lle desos deras. que non vou todavía. Moi Es ben. que darme un auto-like me parece cutre. Pero como que autolike? Estou participando do programa, pois estou dando un like ao que estou. Eu son máis de que me xulgue a xente, pero bueno. Pero xa hai 45. Pero non lle darías un Pero, like a pero camisa de podes dar o Antón. like para outro 75% Claro, dalle un like do a programa, Antón. non? Claro, Iso. eu dou un like a vos, non a mí. Pero nin así. Porque nin eu máis con- parvadas non podo dicir, evidentemente. Entón, pois eu dou like a vos, non a mí. Like a vos, efectivamente. Like a vos, sí. Como anuncio. Like a vos. A Ese vos, non a anuncio vos, gusta a vos, con S, non con X, meu fillo. Ah, Like a vos. No, No, con S, non con X. Like No, a no, vos. pero A vosotros. que cada un- o que dice Alex acaba en SH. Bosch, a marca Bosch esta de... Vale. tamén. No, sí, non, sí. obviamente Vox aquí no. No, Vox non. Va a ser que no. Só os diccionarios, con moitos diccionarios de latín, pero pouco máis. Aí está. Bueno, amigos, pois despedirémonos. Algún ainda temos que cear, así que vémonos. Pero non vai ser cos cartos de Alex. Ja. No, nin pa Dios. No anterior programa dicen a miña porra 6 de 6. Falaremos despois de visitar o Ciutat. Por certo, como pequeno dato así, análisis así pequeniño de certas cousas que fixemos aquí no pasado, Ajá. no tema fichaxes, así que dábamos fichaxes así destas, bueno, cando facíamos esos As gaiteiradas, sí. esas gaiteiradas tal. Hai un xogador que ecuatoriano que se chama Allen Obando, que o dábamos así como opción para poder fichar o Celta, que valía 1 millonciño de euros fermar, moi pouquiño, un rapaz Ajá. moi novo e tal. E sabes de quen é compañeiro ahora mismo Allen Obando? Sorpréndeme. Do noso querido amigo argentino que está na MLS, xogador do Celta. Tadeo. De Tadeo compañeiro Allende. de Talleo e de Que Messi. marca, ademais. De Tadeo de Tadeo Allende e Messi. Que segue a marcar Tadeo Allende. Xa o O sea, que- ficharon. O sea, que a Como futura- conclusión é que nos escoitan en Miami. Home, por suposto, que nos den unha Deronlle comisión, unha boa paliza que nos ao den meu unha equipo de comisión Neste. aí da fichaxe esa, porque, oye, se estamos dando No, datos e sí. xogadores vos aí, Hai moi boa canteira Do en aire non se Ecuador. pode ver. sí, Vamos sí a que hai poner cousas, hai programa. cousas en Ecuador. Hai cousas en Ecuador. El Ecuador. E baratas, e baratas. máis que en Ecuador, o que realmente está a sacar moitos canteiráns é Independiente del Valle. Que aí non é Correcto, dos grandes, porque correcto. os grandes, entre comillas, do país son Emelec e Barcelona, pero que está Sí. a traballar moitísimo a canteira é Independiente del Valle. Bueno, esta era de Barcelona, de Guaya. Sí, esta era de Sí. Barcelona. Esta era do Barcelona. Era da canteira, un xogador así moi alto, pero que é o típico, pues, un xogo parecido a Borja Iglesias, de xogador alto que non é malo cos pés, que protege ben o balón, que tal, e iso. Non sei, eu fai moi ben. 2 ou 3 anos era fanático total do fútbol sudamericano, pero agora por falta de tempo, fai tempo que o teño perdido. Eu, A ti, por Antón, momentos, o mellor, gusta vou che pillar Eu Independiente vexo del sobre Valle. todo a Liga Mexicana, que é o que máis poñen por aquí. Con diferenza a liga máis entretida que hai en Sí, sí, Sudamérica. sí. A mí a Sí, liga sí. mexicana encántame. Eu recordo ver partidos do Pachuca de Chucky Lozano. Pachuca. Cando o Celta introduce nese fichaxe, Pachuca foi de Cabral. Que pena que nos decidíramos polo malo, Que en vez de pena. fichar a él. Bueno, a ver, puxeron máis pasta aí o PSV daquela, puxeron máis pasta, entonces non podíamos leválo. Sí, pero pero se o hubiéramos levado-
Se o chegáramos a fichar, ai, mi Estuvemos madre, cerca, joder. ¿Eh? que xogadorazo. Bueno, sempre sí, podemos creo que contentarnos triunfou con menos, Carlas Pérez. moito menos, triunfou moito menos do que tiña que Pois sí. que Onde está triunfar, ahora? creo, porque tiña capacidade para facer moito máis carreira en Europa. Eu recordo Creo, agora, creo falando que anda desos na tempos, MLS ahora. Chucky sí, Lozano. eu falando, sí, no Sí, PSV está en MLS. Eu recordo San Diego ahora, FC. no Foro Fame Celeste de Chema Areaga, recordo fai anos, que proponía unha e outra vez a Thiago Almada, que agora está no Atlético. Sí, sí. Cando Thiago aínda tiña 16 anos, que era unha maravilla ese Sí, sí. rapaz. Pero Thiago estamos dicindo, amigos, que nos estamos aquí flagelando polo do Chucky Lozano, que con 30 anos está xogando con Luca de la Torre. Pois sí. Sabes? No, pero que decir, é un gran xogador, Igual 15 tanta goles con Napoli diferencia meteu que este tío, joder. 15 goles con Napoli. Xogando de extremo, non de... Non xogando de dianteiro ali rematando ao pé. Non. Aparte este era un puñal pola banda. Qué pena pero un de tío, puñal. Mira a diferenza que podía haber sido o Celta de ter a Emremor a tener a Chucky Home, Lozano. Pues sí, Home, pues sí. No, ¿Y no, Enremor? é que ¿Qué de Enremor? sería... Aquí Se saliríase pos ao Chucky seguro... Lozano- ao Chucky Lozano pola esquerda, con ese Iago Aspas pola dereita, con ese Maxi Gómez que as metía todas no medio, con Brais Recensa, pois igual con Lobotka e con Beltrán, es que increíble. Enremor Eu no creo que era Fenerbahce, aí está o tío. Ah, a Ah, ver, no. non sei canto hubiera durado aquí, pero estou seguro de que Xa. botaría 2 anos e o ficharía un equipo grande seguro, porque Sí, este sin tipo... Enremor xogou ano pasado no Sport. A ver, Pablo, un día que gaña o Celta nesta Sí, tempada, no, tes tens que razón. mencionar a Emremor. Ten Pero razón, vamos a dormir a Mona porque isto xa non hai Dios co levante, macho. Qué barbaridade. Bueno, Un saludo a Marcial. un saludo a gran fan Marcial de Emre. Dorado, efectivamente, que... Marcial Dorado non era, pero casi estaba dorado. Pero casi... No, Marcial é un ex Marcilagoa. amigo, compañeiro, etcétera, que, bueno, pola Que lle coña máis encantaba. ben. Sí, Bueno, sí, empezou pola coa coña coña- de que lle molaba en Remor e despois meteuse Sí, no personaje pero- e defendía en Remor baixo Pero ali, todo. no estudio de Radio Marca Vigo chegaron unhas estampitas de Enremor un día Sí. que eso, Sí. eso non tiña perdón de Dios. Pouco se comenta que aguantou máis meu 1% que Eidú Digo sen cho ir eu. ao Chan. O 1% milagroso. Bueno, amigos, vámonos a despedir. Sentímolo polos Antón, 50 persoas. non sei se que estás andan aquí. falando, pero estás silenciado, Hola, Antón, estás silenciado. Antón. Non te oímos. Está sufrindo, Está jodido. Antón. Paréceme o abuelo, Antón. Antón. Abuelo, que non se escoito. Hola. Igual está falando coa familia, xa non sei, está se partindo. Está silenciado, Pero que está silenciado. Pero que está... Igual está a familia aí. Ok, xa sei o que pasou. O que pasou é que me entrou unha chamada e respondín a chamada. Vale. Entón, cando me entra a chamada, silenciase completamente o... Pero Sí, non quitei a cámara, claro. No, Entón pero se que veía que eu estaba falando claro, só, normalmente e que nas ninguén me escoitaba. Claro, pero que normalmente nas chamadas xa automáticamente normalmente se poñía a pantalla en negro ou se quitaba a pantalla, claro, e quedou a pantalla aí de tal, e tú dándolle ao pico nos, Antón, que non se che escoita. Era a miña muller que estaba chamando dende o supermercado dicindo que teño que comezar a facer o arroz, así que bueno. Pues vámonos. Pues Vámonos dalle. que Pues habrá que importancia facer. Arrocito. Amigos, vémonos próximamente. Non sei cuándo, nin donde, nin como, pero aquí estaremos para contar seguramente outra vitoria do Celta, que falta nos Sí, facer sen dúbida. para ser felices. Vémonos na próxima, que aproveiten esos arroces, esos sonos e que Con gañe o outra D. victoria. Con Efectivamente. outra victoria. Ata a próxima. Chao, chao. Sempre un placer, unha aperta a la Celta. Aperta, chao, chao, chao. Boa noite. Vamos, Aidú, Veña, Josef. Qué barbaridad, qué barbaridad. Ostra, non esperaba ese remate final de Antón,
Sempre Celta, meus ben. Sí, señor, Jaime Soto, sempre Celta. Ai, Dios mío, estou ilusionado, Estou ilusionado porque ven o Boi. Buah. Que noite vai ser esta. Espero que saibades, inda que sexades veciños de... Bueno, veciños. Compañeiros de provincia. Espero que a xente saiba o que ten que facer. Aquí está. A ver, un momento. Isto se apetou todo. A cámara feita un Cristo. Este programa, de verdad, é un dolor de muelas. Cada vez que quero pôr algo aquí en pantalla, fai o que lle dá gana. Espero, amigos, que saibades todos exactamente que ides facer o mércores ás 20:30 da noite. E se é presencialmente en Ourense, mellor. Espero, de verdad, si polo que sea pasa a Unión Deportiva Ourense na Copa do Rei, primeiro partido da Unión Deportiva Ourense na súa historia na Copa do Rei, si se lle dá por gañar, espero felicitacións de parte de celtistas, por exemplo, ou unha donación dun euro por cabeza para reflotar o club e fichar outro dianteiro en inverno. Que vos parece? Estaría ben, non? Estaría ben. Sería o xusto, incluso. Aparte, mira, un cedido polo Celta, un ex do Celta, un ex da canteira do Celta, un ex do Celta. Que solo hai celtistas. Isto é maravilloso. E ainda queda algún máis por aí. Bueno, acabou o conto. Ese Ourense bo non me entero. Pois entérate, Bretiño, entérate, porque hai que enterarse. De outras cousas podes non enterarte, pero de eso entérate. Amigos, grazas a todos. Oye, moi ben a xente do diferido cas súas tartarugas, Grata sorpresa igual que con Aidú. Pois hoxe quero que comenten, señores do diferido, si chegaron hasta aquí, que comenten unha porra para este partido. Pero chegade antes do mércores a da noite, porque senón non ten sentido. Unha porra, quero lervos. Non. Teño especial interese en ler esa porra. Moito máis que outras do Celta, seguramente. Ahora sí, vémonos, que a fame me come.